Bos días, día do mes de febreiro, e antes de iniciar a orden do día, pois quería ter unha pequena homenaxe e agradecemento a Luís Barros Blanco, que está aquí entre nós. Bueno, pois Luís Barros Blanco é o xerente da empresa Sumirren, que lle agradezo en primeiro lugar que este aquí hoxe e pois lle quero dedicar estas palabras en recoñecemento e gratitude pola súa colaboración co dispositivo mosense de apoio aos afectados da dana de Valencia. Como sabedes, en canto ocurriu esa desgracia ali no Levante, desatarse esa catástrofe natural, bueno, pois eu me puxen en contacto co equipo da alcaldesa de Valencia para preguntarlles as necesidades máis urxentes que tiñan e que desde Mos, con este gran equipo de emerxencias, podíamos colaborar e tamén co empresariado mosense. Me transmitiron que entre todas as necesidades que tiñan, as menos cubertas eran os xeneradores, que sabedes que nos puxemos en marcha moi rápido e Mos pois respondeu dunha forma brutal, creo que como nadie en Galicia ao noso nivel, non? Con 5 xeradores pequenos, que son grupos electróxenos lixeiros, e con 4 xeradores grandes, que son xeradores de 100 kV de potencia. Un total de 9 xeradores de enerxía que levan 5 meses en Valencia e que chegaron esta semana. En ese momento solamente pensábamos en tender a man e sabíamos que Mos iba a ter un coste que aportarlle a este empresario porque evidentemente os días pasaban, as semanas pasaban, os meses pasaban e Valencia nos pedía que os xeradores non retornasen a Mos, que seguían necesitándos. Hasta que por fin, esta semana, volveron os xeradores e imagínense o que significa ter estes 9 xeradores durante 5 meses en Valencia. E a miña sorpresa no día de onte, por eso lle pedín a Luís que se acercase aquí ao pleno, pois é a súa colaboración, a súa rápida resposta, a súa entrega veloz do material, non poñer prazos e prácticamente, pois creo que son 1.000 euros ou 1.200 euros o que nos vai a cobrar e creo que se merece un forte aplauso desta corporación e entregarlle un obsequio que fago en este momento. Gracias, Luís. Bueno, me decía Leo, veciño de Tameiga, me quedei con ese dato sin dar, efectivamente. E ahora sí xa comenzamos a orden do día e a Luís, pois lle damos a posibilidade de que se quere seguir, entre nós pode seguir, pero si ten que irse, por suposto, por eso o fixemos ao principio. Empezamos coa aprobación das actas, algunha alegación? Son dúas. Unha primeira. Non hai. Votamos a favor? Votos a favor toda a corporación, unanimidade. A segunda acta, algunha alegación? Votos a favor, queda aprobada por unanimidade a segunda. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a liquidación do presuposto da acción de conta. E o terceiro punto da orde do día, que é o orzamento municipal para o ano 2025, que pasou por comisión informativa. Pasou por comisión informativa de Facenda cun voto particular do BNG. O tema do voto e despois o... Sí, o ano pasado se lles deu un minuto para debatir antes do propio asunto. Non hai ningún problema, pero despois se producirá. O que me diga. Eu entendo que é mellor facelo antes do debate do asunto. Un minuto, se somete a votación e despois entraríamos no debate nas enmendas. Vale. Pero é agora? Agora? Sí, non, non. Pero tendré que explicar o orzamento primeiro, non? Digo eu. Fago unha explicación. A primeira intervención, pois fago da
A ver, eu entendo que o voto particular é antes do debate do asunto. Vale, pois antes do debate do asunto, eu minuto. fago unha explicación do orzamento e ten a opción do voto particular. Aí. Bueno, pois me encontro verdadeiramente satisfeita e o goberno local tamén, e queremos transmitilo a todos os veciños e veciñas de Mos e os grupos da corporación polos datos que estamos a presentar hoxe, tanto na parte da liquidación como na parte das contas que temos para entregar a Mos en este ano 2025. Este orzamento municipal número 17 que presento e que vou a facer un resumo dos datos máis destacados que despois tamén pois, a concelleira de Facenda tendrá a palabra para axudarme a poder ter toda a claridade en canto a este debate. Pois é o maior orzamento da historia do Concello de Mos, son 15 millóns de euros e isto significa que aumentou desde o pasado ano preto de 2 millóns de euros. Destacaría a estabilidade orzamentaria que dimos conta no punto anterior e o remanente de tesourería. Temos un remanente de tesourería de máis de 1 millón de euros positivo. Este é un dato importantísimo porque pasamos de casi 2 millóns de euros de remanente negativo no ano 24 a un positivo de máis de 1 millón de euros que nos permite que esos 15 millóns de euros que hoxe aprobamos sean os 15 millóns de euros para poder investir desde mañán no Concello de Mos sin ter que retirar o remanente do ano anterior. E tamén significa que con ese millón de euros podemos asumir os pagos de algunha factura pendiente do ano 24, polo tanto me reitero en que o ano 25 ten 100% os 15 millóns de euros para invertir. Isto é algo difícil de acadar, que casi nunca se acada, como decía, levo 17 presupostos aprobados e ocurriu en poucas ocasións porque é moi difícil cadrar as contas, pero as demos cadrado. É un orzamento dedicado ás persoas. Creo que os orzamentos que levo presentado, os 17, foron dedicados ás persoas. Pero este todavía máis, porque falo de 10 millóns de euros entre as partidas dedicadas ás persoas, que son directamente para min as partidas de servicios e as partidas de política social e emprego. A partida de política social precisamente é a que máis crece, chegando a 2.300.000 euros. A partida de servizos tamén é a que máis crece, porque son 7 millóns de euros do orzamento, que é un 50% do orzamento total. E tamén temos un plan de inversións de 2,7 millóns de euros de fondos propios, sin contar o que ven de outras administracións. 15 millóns de euros, como decía, 2 máis que o ano pasado. A baixada do endebedamento creo que tamén é moi significativa. Estamos cerca de chegar a débeda cero. O noso endebedamento é un 16%, cando se sabe que as administracións locais poden chegar a un 110%. Por iso me sinto moi satisfeita e estes números son grazas precisamente pois a un remanente de tesourería positivo, esa estabilidade orzamentaria de 3,5 millóns de euros e que é posible, primeiro, porque se fixe unha revisión de algúns padróns para tratar de facer unha igualdade á hora do pago entre todos os mosenses, igualdade de condicións, e tamén porque hubo unha contención de gasto, evidentemente. O plan de inversións que se incrementou pois casi máis do doble do ano pasado, pois está baseado en mellora de pavimentación de camiños. Queremos cambiar a sinalización en xeral. Creo que todos somos conscientes de que a sinalización dos camiños é bastante antigua e queremos facer unha sinalización nova, mantendo unha parte da que está en bo estado. Eu creo que hai unha diferenciación clara entre as sinais que están ancladas nos muros e nas propias vivendas, as sinais que teñen un mástil que están moi deteriorados. Queremos seguir a mellorar o noso patrimonio histórico, como os lavadoiros, as fontes e demais. Queremos facer unha urbanización exterior da nova escola infantil do Rebullón. Tamén hai unha partida específica para facer unhas beirarrúas novas debido ao seu mal estado, e aquí tamén por parte de algúns grupos se comentou en algunha ocasión, desde o multiusos hasta Torroso. Vamos a terminar a obra de San Rafael, que se fixo unha urbanización nos anos pasados e quedou a parte da entrada hasta a carretera autonómica que vai con este orzamento.
Despois temos unha partida importante para os saneamentos de Cela, para rematalos de unha vez por todas, de Atín Cela e Coutadiña Cela, que serán entre os fondos do ano 25 e 26, que en total van a ser 400.000 euros solamente para o saneamento de Atín e 100 e pico para o saneamento de Coutadiña. Encargamos o proxecto da senda fluvial do Louro, da terceira fase, e melloras deportivas con fondos propios para todos os campos de fútbol, para a piscina de San Eleuterio, para o pabellón Óscar Pereiro, para os pabellóns en xeral, pero que necesitan tamén de financiación de outras administracións, porque o estado dos pabellóns e en xeral das instalacións deportivas ten que estar en perfecto estado sempre. É un lugar onde pois moita xente participa, entrena, disfruta, e todos os anos dedicámoslle bastante orzamento, tanto noso como de outras administracións. Quero nomear tamén aquí unha serie de obras que arrancan este ano, que están 100% financiadas por outras administracións, como é a Escola Infantil do Rebullón, que creemos que se vai a adxudicar na próxima semana, que se fai a apertura de sobres, o Centro de Cuidados Intermedios tamén, que se está adxudicando na Xunta, a Vivenda Pública de San Eleuterio, que, bueno, pois nos gustaría que o Ministerio de Transportes fose máis áxil nas autorizacións, e a verdade é que levamos desde o mes de outubro esperando pola autorización de AESA para que se poida iniciar a obra. Confiamos en que antes de que remate este mes de marzo podamos ter a autorización de AESA e a Xunta poida comenzar a obra de San Eleuterio da vivenda pública. Tamén estamos a piques de empezar a contratación, porque xa chegaron os fondos da Estrada Pereiras a Tameiga, a senda do Porcelo de Dornelas, que vai unha parte co orzamento provincial e a outra co orzamento municipal, tamén a nova estrada de San Cosme, desde o Calvario de Cela hasta San Cosme, pasando polo Colexio Británico, e, por suposto, a estrada provincial de Puxeiros a Mos. Bueno, aquí hai unha cofinanciación municipal do 20% que se fai a humanización en Dornelas, como todos sabedes, e o novo Puxeiros, que tamén pois, é unha obra financiada entre a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia. En saneamento, pois hai unha partida de 500.000 euros, non está nada mal, para poder darlle todos os avances necesarios, que estamos sempre chegando ao 100% do saneamento, pero non damos chegado. Confío que en esta legislatura avancemos casi para chegar hasta aí. Con respecto ao gasto social, como vos decía, pois o incremento é bastante importante. O servicio de axuda no fogar aumenta en 400.000 euros, temos un total de 68.400 horas anuais. E, bueno, pois aquí hai un montón de subvencións nominativas moi necesarias, as esclavas da Virxen Dolorosa, a Sodifisi, a Somamos, a Asociación Española contra o Cancro, a Solidaridade co Pobo Saharaui, a Discamino, a CESCA. En total, a partida de subvencións nominativas, culturais, deportivas e de benestar social a cada 500.000 euros, e creo que entregarlle a entidades 500.000 euros é unha gran cantidade. Como saben, tocante ao emprego, non é competencia municipal, pero a pesar deso sempre fomos moi preocupados, e a pesar de que a Xunta de Galicia cos programas de emprego pois creo que está en torno a 1 millón de euros o que nos entrega con subvencións, o Concello inviste pois casi 300.000 euros en persoal e en medios tamén que necesita a Axencia de Colocación. A partida de educación, bueno, a Axencia creo que é interesante, o mellor un día hai que facer unha memoria, Julia, porque a Axencia pois ten o ano uns 1.000 usuarios. De eses, o 90% é de Mos, algúns son de fora de Mos, pero que é un gran servicio, non, o que está a facer aquí a Axencia de Colocación. A partida de educación pois tamén ten unha cantidade moi razonable, 543.000 euros. O que a escola, o ano pasado, o conservatorio tivo un incremento que agora xa está no orzamento, 65.000 euros, a escola de música. E no tocante a servicios, como vos decía, pois estamos preto dos 7 millóns de euros, que é un 47% do orzamento total. Nos queremos prestar servicios de primeira, e tamén é certo que aquí hai un incremento importante polo canon de Sogama que ten que asumir o Concello, e tamén pola contratación do servicio de desbroce de camiños, que se incrementa de limpeza viaria. Quero anunciar aquí que tamén estamos traballando para presentar o próximo jueves no IDAE
esa convocatoria que sale o cambio de todas as luminarias do Concello a LED, que tan necesario é, e tamén hai un novo contrato que incrementa que son as limpezas e o mantemento das zonas verdes, que pasa a 120.000 euros. En canto a cultura, pois a partida son 375.000 euros. Destacaría pois o incremento do plan cultural, destacaría a partida do Son do Pazo, o plan cultural 50.000 euros, a partida do Son do Pazo 10.000 euros, a creación dos premios de poesía María Madalena. Sabedes que a Festa da Rosa para nós, bueno, pois é moi importante seguir a potenciar, seguir a facer a gran festa do noso concello, e así que, bueno, pois aí pois poñemos unha partida suficiente para poder, xunto coas innumerables axudas da Xunta de Galicia, da Deputación de Pontevedra, eu xa fixen os trámites con Turismo de Galicia, coa Consellería de Cultura, coa propia Deputación, para que podamos ter o ano cargado de actividades e de actuacións que poñan, pois, como sempre, a Mos como un dos concellos da zona de máis actividade cultural. A partida de igualdade pois crece hasta 41.000 euros e aquí, inda que non apareza no orzamento, pois temos unha subvención da Xunta de Galicia de 44.000 euros para facer uns investimentos no departamento e en total pois a partida son 85.600. En canto a deportes, bueno, pois aí están todas as subvencións aos clubes, que aparece unha subvención nova que é o Clube de Fútbol Santiaguiño, e tamén pois a noticia que estamos a disfrutar desde hai uns meses que de novo somos chegada da Volta Ciclista a España, etapa da Volta, e que neste caso pois será o 9 de setembro a etapa número 16, Pollo Mos, e que, bueno, pois eu sempre decía que non hai dúas sin tres e hoxe me atrevo a decir que non hai tres sin catro. Así que, de novo, protagonistas no mundo deportivo ciclista, e aquí, pois, en este caso, será 0 euros o que ten que investir o Concello, será todo a cargo da Deputación e da Xunta de Galicia. Mantemos a partida de hostelería e quería destacar pois o persoal, que son 4,5 millóns de euros. E aquí me quero deter tamén para dar as gracias. En primeiro lugar, o Departamento de Intervención, a interventora, a Chus Piñeiro, a Marina e, por suposto, a concelleira, porque efectivamente estas contas podían haberse traído no mes de novembro, como a sempre, pero non é excusarme en que hubo pois baixas e que estuvo pois un pouco a medio gas o departamento en canto a persoal, pero ao final conseguimos que o que falábamos entre o goberno máis intervención, que en canto rematase o ano nos puxésemos mans á obra. E efectivamente as contas estaban pois prácticamente rematadas hai 15 días, pero quedaba algunha cousa que concretar con outras administracións e aquí están. Aprobar as contas tan boas, porque ademais a liquidación viu acompañada das contas, eso é un gran avance, porque a liquidación sendo con uns números tan favorables, pois agora teño que decir que mereceu a pena que as contas, en lugar de aprobalas no mes de novembro, as aprobásemos no mes de marzo, porque eso significa que non temos que pois retirar o mellor o que teríamos, que se non tiñamos claras as contas do ano anterior, teríamos un orzamento menos concretado e así quedou perfecto. Gracias, Chus. E gracias a todos os traballadores e traballadoras, porque ao final, bueno, pois os que estamos aquí na corporación temos a responsabilidade de traballar, de velar polos intereses que os veciños nos poñen aquí cada 4 anos, pero os traballadores que traballan todos os días e que non teñen fin, que teñen a súa etapa no final da súa vida laboral, son os que ao final, pois hai que darlle as gracias porque o fan moi ben e atenden moi ben as necesidades de Mos e os veciños e as veciñas. Remato, para despois entrar xa máis na parte final, dicíndovos que os presupostos tamén teñen uns ingresos moi realistas. E, bueno, creo que isto o podo decir e moi alto porque un se pon a ver o que recaudamos o ano pasado e se pon a ver que recaudamos pois 1 millón de euros máis do que orzamentamos. E decir que recaudamos no ano 24 1 millón de euros máis do que orzamentamos é que o ano pasado xa o fixemos moi ben. E o gallá este ano se repita, porque os orzamentos son moi realistas. Todo o que está no capítulo de ingresos está adaptado ao que se recaudou.
Bueno, pois conclúo dicíndovos que estou moi orgullosa dos meus compañeiros, moi orgullosa dos traballadores, moi orgullosa do traballo e deste orzamento resultado de moitos días de poder cerrar as contas e intentar encaixar aquí o que queremos facer este ano 25, que, bueno, que sería inasumible sin a colaboración da Xunta e da Diputación que nos tenden a man. Orzamento ambicioso, responsable, prudente e con credibilidade e, sobre todo, histórico para o Concello de Mos. Máis nada, moitas gracias. Lle dou a palabra ao portavoz do BNG para explicar o voto particular. Ben, bo día a todas e todos, grazas. Presentamos o voto particular, ben, porque presentamos un total de 11 emendas aos orzamentos municipais para o ano 2025, que ascenden a un total de 175.000 euros. Como sempre, presentadas dunha maneira rigurosa e coa intención de mellorar, as emendas serían as seguintes. Creación dunha liña de axudas para traídas de augas veciñais por un montante de 50.000 euros. Aumento da partida do CIN ata 45.000 euros. Aumento da partida de programas de igualdade ata os 16.000 euros. Aumento da partida de actividades con escolares ata os 12.000 euros. Creación dunha partida de escolas de verán por 5.000 euros. Aumento da partida para o transporte urbano ata os 60.000 euros. Creación dunha partida de axudas para a realización de actividades culturais de 12.000 euros. Aumento da partida de letras galegas ata 5.000 euros. Aumentar as partidas orzamentarias a clubes deportivos en 7.000 euros. Creación dunha partida para a compra de terreos do Castro de Torroso por 20.000 euros. E creación dunha partida para o uso de pictogramas e material adaptado por 5.000 euros. Estas enmendas melloran claramente o orzamento que presenta o Goberno e son perfectamente asumibles. Por tanto, se todas ou algunha das enmendas presentadas son aprobadas, o BNG non votará en contra destes orzamentos. Gracias, Gustavo. Bueno, pois ten a palabra ahora a concelleira... Entendo que ahora votamos o voto particular, vale. Deixamos. Votamos isto. Votos a favor do voto particular. BNG. Abstencións. PSOE. Votos en contra. Partido Popular. Pois ahora por unha quenda de 10 minutos, ten a palabra a concelleira de Facenda. Grazas, alcaldesa, bo día a todos e a todos. Bueno, pois como a alcaldesa xa debullou, e todos os membros dos grupos poderán comprobar, traemos ao pleno os presupostos deste ano 2025, con toda a documentación necesaria para a súa aprobación. Un orzamento que é o máis elevado da historia do noso Concello, como ben dixo a nosa alcaldesa. Falamos de 14.965.773,65 euros. Pero antes de entrar en detalle nos presupostos do ano 2025, cumpre resaltar a liquidación orzamentaria do ano 2024, que presenta un resultado orzamentario positivo que supón que os ingresos foron suficientes para cubrir os gastos orzamentarios. Un remanente de tesorería positivo en 1.043.448 euros que indica a capacidade de facer frente ás obrigas a curto prazo. Un aforro neto positivo de preto de 2.700.000 euros. É un nivel moi baixo de endebedamento, estamos nun 16,38%, moi lonxe do 110% que nos permitiría a lei. Insisto, a liquidación do ano 2024 acadou un remanente positivo de máis de 1 millón de euros e unha estabilidade orzamentaria de máis de 2 millóns de euros. Todo isto fruto dun equipo de goberno que traballou unido, coa nosa alcaldesa ao frente, conseguindo un elevado recoñecemento do nivel de execución dos ingresos e un control de gastos dende as diferentes áreas de goberno, cunha xestión eficaz e eficiente. E xa, seguindo cos presupostos para este ano 2025, uns presupostos feitos para atender as necesidades dos mosenses, feitos dende o sentido común e feitos desde a escoita aos veciños e aos colectivos. Unha vez completa a documentación, se obtiveron os informes favorables de intervención ao propio documento en sí, cumprindo todos os principios orzamentarios. E isto hai que destacalo e dicilo claramente, porque non vale elaborar un documento que despois non veña avalado, polos diferentes informes favorables necesarios para a súa aprobación. Por tanto,
este orzamento xeral para este exercicio 2025 é froito dunha labor de rigor e seriedade que pretendemos refletir nas previsións do estado de ingresos, así como na limitación do estado de gastos que presentamos. En definitiva, axustado á situación económica do noso Concello. Como ben é sabido por todos, ao longo dos últimos anos, vimos padecendo un elevado incremento da inflación e dos prezos, que, como xa comentamos en innumerables ocasións, provocou un incremento nos costes dos servicios básicos que se presentan dende o Concello. E que queda claro que xa non vai a baixar, senón que a previsión segue sendo alcista. Como exemplo, temos o contrato do SAF, que se incrementa preto de 500.000 euros, o servicio de recollida do lixo, tratamento de residuos de Sogame Punto Limpio, que se incrementa preto de 200.000 euros. A realidade é que os ingresos que se xeneran polos impostos e polas tasas municipais non se actualizaron como se fixeron os gastos. Para este ano 2025 non temos previsto ningún incremento nos impostos municipais, pero seguiremos a traballar para darlle aos nosos veciños todos os servicios que precisan. Reitero, presentamos o maior orzamento da historia deste Concello que ascende a preto de 15 millóns de euros, que supón un incremento de un 6% respecto ao do ano anterior. E de seguido vou a desgranar por riba este orzamento. Empezamos polos ingresos. En canto aos ingresos, merecen especial mención os seguintes conceptos. Falamos do capítulo 1 ou 3, que son os impostos, as tasas, os precios públicos e os outros ingresos. Ascenden a preto de 8 millóns de euros e representan o 53,50% dos ingresos. Hai que destacar que este ano temos un incremento polo cobro do IBI de Audasa, o que é autopista. Ao perder a súa bonificación no IBI, este ano xa se cobra a totalidade do recibo. En canto ás tasas, temos que destacar o incremento, como ben dixo a alcaldesa, o incremento no padrón de 200.000 euros debido á revisión efectuada no Departamento de Xestión Tributaria do padrón da taxa do lixo. Tamén quero recalcar que esta revisión se sigue efectuando. Ademais, por primeira vez se recolle un ingreso por importe de 120.000 euros pola recollida selectiva de envases e cartón. Pasamos ao apartado de transferencias correntes, que son preto de 6 millóns de euros, casi un 38% dos ingresos, e corresponden a subvencións e a financiamento da Xunta de Galicia e ingresos pola participación en tributos do Estado en Fondo de Cooperación Local. É unha pena que non poidamos saber a cantidade exacta que nos corresponde na participación dos tributos do Estado. Isto é motivado porque o Goberno Central non ten os presupostos aprobados. Isto, hai que dicilo, é un perxuízo para o noso Concello. Pasamos á área de transferencias de capital, que ascenden a preto de 1.300.000 euros, casi un 9% dos ingresos, e corresponden ás subvencións da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra. Xa entrando no apartado de gastos, en materia de personal se incluyen no capítulo 1 os gastos de persoal, que elevan máis dun 30% do total do orzamento. Falamos de casi 4.600.000 euros, é a retribución de funcionarios, tanto persoal laboral como eventual. Pasando ao capítulo 2, que son os gastos correntes e os bens e servicios, prácticamente casi 6.700.000 euros, un 45% do total. Esta é a partida máis grande dos gastos, en ela se inclui o servicio de axuda no fogar, atención temperá, a recollida de lixo, combustible, seguros, telefonía, equipamento contra incendios, material por vías e obras, gastos de mantenimento, conservación, etc. Me quixera parar un momento no SAF e no lixo, porque, miren, o aumento do SAF, do lixo e da limpieza viaria supón prácticamente un incremento dun 1 millón de euros nos presupuestos. Miren vostedes, o SAF é o servicio de axuda no fogar, que se incrementa en casi $500.000 de euros. E isto vai polos dos grupos da oposición. É unha pena que o Goberno Central non financie esa parte que lle corresponde. A Xunta de Galicia está financiando con 50%, e outro 50% lle corresponde ao Goberno Central.
Porque, mire, que poderíamos facer en Mos con eses 500.000 euros que está poñendo o Concello a maiores? E logo falamos da recollido do lixo. Unha subida grazas ao imposto que aplicou o Goberno Central a Sogama. E non me vayan a decir que é de obrigado cumprimento, porque non é así. A Unión Europea o dixo claramente, pero o que é peor é que o Goberno galego quere asumir o 60% do canon. O Goberno de España rechaza as medidas e amenaza a Galicia con unha sanción. Ahora paso ao capítulo 3, que son os gastos financieros, prácticamente 29.000 euros. Xa sabemos que o endeudamento do Concello é moi baixo, como dixen antes, un 16%, cando a lei lle permite chegar a un 110%. Pasamos ao capítulo de transferencias corrientes, moi baixo, pouco máis dun 3%. En este capítulo se recollen subvencións no ámbito educativo, no deportivo, no social e no cultural. Falamos de casi 500.000 euros. Ao igual que o ano pasado, se recollen novas subvencións. Falamos da CESCA, o Club de Fútbol Santiaguiño ou o Festival O Son do Pazo. Pasamos ao fondo de contingencia, que son 30.000 euros, de obrigado cumprimento para pagos de atrasos ou incrementos laborais. Logo está o apartado de investimentos reais, falamos de preto de 3 millóns de euros, inversión, saneamiento, instalacións deportivas, estradas, recuperación do patrimonio, grandes inversións, como antes xa dixo a alcaldesa. O capítulo 7, 8 e 9 recollen os anticipos de personal, amortización de crédito, e nada máis que comentar con respecto a estes capítulos, pero si, antes de rematar, o mesmo que fixo a alcaldesa, quero que vaya por diante o noso agradecemento aos departamentos de intervención e de tesorería polo traballo efectuado. E remato dicindo que presentamos o mellor orzamento que se pode elaborar, o máis alto ata de agora, para intentar mellorar o noso Concello en todos os aspectos, tratando de prestar maiores e mellores servicios cunha xestión eficaz e eficiente como sempre se fixo con esta alcaldesa e o seu equipo de goberno, e optimizando os recursos dos que dispoñemos. Espero acadar o apoio de todos os grupos a estes orzamentos. Grazas, alcaldesa. Gracias, Feli. Victoria. Gracias, bo día. Antes de nada, quería empezar polos ingresos, despois falaremos dos gastos, pero compre recordar que este ano sí que se produce unha baixada en moitas das partidas de ingresos. Está claro que decatáronse de que non eran as cantidades que se estaban a ingresar, cuestión que aquí xa se falou, xa ano tras ano xa decíamos, sempre botaron balóns fora, e resulta que este ano sí que axustan certas partidas ao que se estaba ingresando. Neste sentido, damoslle a noraboa aos técnicos, porque sí que o estaban solicitando, sí que o estaban recalcando, e parece que este ano fíxose caso. Dos tributos do Estado, sabemos que non hai orzamentos aprobados no Estado. Están nunha situación, pois como no Concello de Mos, que ainda estamos aprobando agora os orzamentos, e o Goberno Central ainda non nos aprobou, pero ainda así, no ano 24, orzamentaron 4 millóns e ingresáronse 4 millóns e medio. Para este ano orzamentan 4 millóns 125, pero compre recordar que se ingresaron medio millón máis no ano pasado do que tiñan orzamentado. Sen embargo, o Fondo de Cooperación da Xunta de Galicia, que leva, dende que Feijóo foi nomeado presidente da Xunta de Galicia, leva conxelado, estamos ingresando 528.000 euros, medio millón, un pouco máis de medio millón. Aí sí que non din nada, aí sí que non lle reclaman a Xunta de Galicia que actualice eses baremos, que son os fondos que lle teñen que ingresar a todos os concellos, tamén a Mos. Como neste caso, pois, outra vez, a Xunta de Galicia non lle queren recalcar, non lle queren incidir no que nos teñen que ingresar, pois aí non se dice nada. Hai dúas partidas na liña de ingresos para a humanización da Avenida de Puxeiros por valor de 1.200.000 euros, un pouco máis.
pero é que son previsións que aínda non sabemos se as vamos a recibir no ano 25, porque nos orzamentos da Deputación, tal e como se recollen nos informes, non aparece esta partida. E tamén queremos recordar que durante varios anos neste mesmo capítulo había unha liña para a creación dunha nova escola infantil no Rebullón con 500.000 euros que, estando no ano 25, aínda non se invertiron eses 500.000 euros. Son partidas que as inclúen na parte de ingresos para poder facer o anuncio, para poder facer a fotografía. Outra vez máis, están utilizando os orzamentos sin ter unha previsión real para facer anuncios e fotografías. Pasemos á parte de gastos. En relación á débeda, estáse a pagar o que estamos obrigados a pagar, nos está amortizando máis. Están contentos de que non incrementen a débeda? Bueno, alegrámonos de que non se incremente máis, porque recordamos que a débeda se incrementou durante os anos do goberno do Partido Popular. Vai dicir a alcaldesa que heredou unha débeda, cousa que non é certo, pode enganar cas cifras que considere, pero non é certo. O Partido Popular xerou débeda que foi medrando durante os anos de mandato e agora pois hai que pagala. E non se está amortizando máis do que temos que pagar. Venden como un logro 52.000 euros de aumento na partida de urbanismo, pero é que Mos aínda ten moitas necesidades que atender desde este departamento. Saneamento, falouse durante moito tempo de que xa chegábamos ao 100%, despois dixeron que era o 100% da rede principal, despois modificouse, é que ainda queda. A realidade é que ainda hai moita veciñanza que neste 2025 ainda está sin saneamento, e isto cando falas con xente pois de fora de Mos, asombras bastante, porque din, pero como é posible que a día de hoxe haxa xente sen saneamento? Pero é unha realidade. E non me estou a referir da urbanización de San Antoíño, segue sen haber un contrato de alumeado que nos permita determinar dunha forma clara cal é o gasto en enerxía eléctrica. Hai unhas variacións na partida de bienestar social, pero é que a realidade é que tamén hai subidas e baixadas, que hai baixadas que compensan as subidas. É certo que o contrato do SAF incrementase bastante, que hai un programa para Alzheimer que é recuperado, que non estaba no orzamento do ano pasado, pero que tamén hai baixadas. En definitiva, pois a partir a totalidade de benestar social non sufre un aumento. En igualdade non hai unha aposta clara. Fomento de emprego e educación son áreas importantes que non experimentan variacións. En cultura incrementase a totalidade do departamento en 10.000 euros. E casualmente hai unha nova liña para o Son do Pazo. Durante anos estivemos presentando unha emenda na que pedíamos que se crease esta partida e nos decían que non. Sempre nos votaban en contra porque nos decían que se incluían esa partida tiñan que incluir tamén outras festas, outras actividades. Parece ser que non era tan mala idea cando este ano pois a inclúen. Deportes, a partida xeral redúcese 32.000 euros. A gran inversión de estradas está pois nesa humanización de Puxeiros, pero que, como xa dixemos antes, non sabemos se realmente toda esa humanización se vai a lograr facer neste ano, porque tamén se anunciou nos orzamentos, como dixen antes, a Escola Infantil do Rebullón e que aínda non se fixo, e ademais non hai constancia de que nos orzamentos da Deputación inclúan esta partida. Transporte, reducen 5.000 euros. Non hai unha aposta clara tampouco por un medio de transporte urbano no noso concello. En canto aos axentes sociais, os sindicatos, deronlle tamén a documentación estes días, reuníronse estes días con eles,
está claro que teñen maioría absoluta, non necesitan consensuar nin coa oposición nin cos axentes sociais, porque senón hubesen dado, a lo menos, a eles o orzamento con máis marxen para poder facer aportacións. Neste orzamento encontramos que hai eivas, en ese sentido presentamos enmendas que entendemos que poderían presentarse moitas máis, pero son cuestións que véñense reclamando, que entendemos que son necesarias. Pedimos crear 2 prazas novas, unha para o Departamento de Servicios Sociais e outra para o Departamento de Intervención e Tesourería, unha partida para melloras en locais sociais e veciñais con 15.000 euros, aumentar o plan de melloras de camiños con 15.000 euros, un plan a 4 anos para adquirir terreos para a construción dun novo concello con 20.000 euros, crear unha partida para proxectos de eficiencia enerxética con 50.000 euros, aumentar as melloras nas instalacións do multiusos con 10.000 euros, aumentar en 20.000 euros máis a partida para transporte, aumentar en 10.000 euros máis a mellora de instalacións de parques infantís, actividades de fomento do reciclaxe con 3.000 euros, e unha programación para recrear a expulsión dos franceses de Mos e que podamos facer esa festa e disfrutar dese momento con 20.000 euros. Outra das cuestións que queremos resaltar son as subvencións. Non hai establecidos uns requisitos para otorgar esas subvencións, uns baremos, algo que nos permita establecer como poder derivar eses fondos a cada unha das entidades. O orzamento é unha previsión, e a súa previsión, se queren aprobar este orzamento porque o van a facer independientemente do que digamos, do que pidamos, porque teñen maioría absoluta como veñen facendo durante todos os anos, pedímoslle que o cumplan, pedímoslle que se adapten a este orzamento, pedímoslle que non se fraccionen contratos, que se fagan os contratos, que se gaste de acordo que hai nas partidas, que non se gaste se non quedan fondos nas partidas. Este orzamento que teñen, a súa previsión, esperamos que algunha vez, esperamos que sexa neste 2025, se cumpra, non teñamos que estar vendo como ao final, pois, encarecen os gastos en cousas que non estaban orzamentadas, con costes que se producen en partidas que xa estaban esgotadas. Van a aprobar SOS, como fan todos os anos, pero esperamos que o cumplan. Gracias. Ten a palabra o BNG. Ben, o Goberno do Partido Popular presenta os orzamentos para o 2025 a mediados de marzo do propio ano 25. Durante anos vostedes presumiron de que sempre presentaban os orzamentos en tempo e forma, sempre antes de que rematase o ano, e vendían iso como sinónimo de boa xestión e seriedade nas contas. Se seguimos a súa lógica, presentar os orzamentos con case 3 meses empezado o ano é sinónimo de mala xestión e pouca seriedade. Pero a realidade non é esa. A boa xestión e seriedade duns orzamentos non se mide por se presentan en outubro ou en marzo, senón de como o goberno xestiona os escasos recursos públicos e de cales son as prioridades a hora de investir o diñeiro. E niso vostedes claramente deixan moito que desexar. E sen dúbida deben de dar grazas ao persoal de intervención que unha vez máis saca o traballo adiante pese as dificultades. E reiteramos neste pleno ao Goberno municipal que reforce os departamentos de Tesourería e Intervención, que son quen realmente fan funcionar este concello a pesares de vostedes. Pasemos agora a analizar os orzamentos que nos presentan, destacando aqueles aspectos que vemos positivos e os que vemos negativos, que son moitos máis. Comecemos pola parte de ingresos. Para este ano prevén uns ingresos totais de 14.965.000 euros, o cal é un aumento de 877.000 con respecto ao ano 24. Vostedes venden isto como un logro ou unha mellora, pero a realidade é ben distinta, pois nos ingresos hai 2 partidas que suman case 1.300.000 euros por parte da Xunta de Deputación de Pontevedra para a reforma da Avenida de Puxeiros, o cal é un ingreso finalista e xa comprometido. Se descontamos estas 2 partidas, vemos como hai unha diminución dos ingresos de forma xeralizada.
Hai algunhas cousas que claramente chaman a atención. Por exemplo, que pola taxa de piscina municipal se pase de prever recadar 120.000 euros a 80.000, é dicir, un descenso de 40.000 euros. Na taxa de emerxencias preveían ingresar 100.000 euros no 24 a prever 50.000 no 25. Cando preguntei por estes descensos na comisión, o portavoz do Partido Popular respostou que estes orzamentos están moi axustados á realidade dos ingresos e por iso descenderon. Por tanto, cabe concluir que os anos pasados non se fixeron uns orzamentos axustados nin realistas, ou o que é peor, que vostedes non están facendo a súa labor como deberían. E para exemplo, dúas mostras. Neste ano prevén recadar en sancións urbanísticas e medioambientais 20.000 euros, unha cifra interesante, pero que o ano pasado prevían recadar 100.000 euros. Saben canto se recadou finalmente por este concepto? 3.200 euros. É dicir, 96.800 euros menos do que tiñan previsto. Isto é unha auténtica burla. Non polo feito de que sexa moito ou pouco, senón que claramente vostedes non fan ben o seu traballo. Ben sexa por non facer un bo control das normas urbanísticas e medioambientais ou por retorcer os números para cadrar os orzamentos. E non sei cal é das dúas cousas peor. Outro exemplo son as tasas por uso de instalacións municipais. Para este ano prevén ingresar 10.000 euros e no ano 24 previron ingresar por este concepto 30.000. Saben canto se ingresou finalmente por este concepto no ano 24? 534 euros. De 30.000 euros ingresáronse 534. Aquí non paga nin o tato. Cando temos unha ordenanza que vostedes modificaron fai uns meses, e un dos motivos que esgrimían é que se facía precisamente para meter unha mellor recadación e que as entidades deportivas do noso concello seríalles máis económico. Nós xa lle dixemos que a través de convenios os clubes de Mos non pagasen a taxa de uso. Pero o problema é que as instalacións municipais usan as clubes de todos os concellos veciños de maneira masiva porque saben que non se lles cobra nada. E isto é moi grave e é un claro abandono de funcións do goberno municipal. En particular da concelleira de Facenda, que tamén é concelleira de Deportes, que permiten que se incumpra sistemáticamente a ordenanza municipal. E isto non debería de pasar. Por tanto, con estes antecedentes, como nos imos a fiar de que as previsións no tocante a ingresos sexa mínimamente crible? Pero isto non é algo que digamos dentro do BNG, porque somos malísimos. No informe de intervención, na páxina 9, no penúltimo e último parágrafo, di claramente que vostedes non son prudentes a hora de calcular os ingresos. E cito textualmente. En relación ao imposto indirecto do ICIO, dita previsión non está feita tomando como referencia os dereitos recoñecidos que figuran na liquidación do ano 2024. Sigo. No relativo ás tasas se minora o importe recoñecido no ano 2024 en 200.000 euros. Aínda que os ingresos son previsións, esta intervención entende que algúns non son prudentes. Isto é o que din os técnicos, aos cales deberían de facerlle caso. Non son isto, porque tamén o informe técnico advirte na súa páxina que aconsellase prudencia na xestión do gasto corrente municipal e un estricto axuste aos créditos orzamentarios. Tamén na mesma páxina recorda a intervención municipal a necesidade de aprobar un plan estratégico de subvencións, algo que nin está nin se lle espera. Como podemos ver, en materia de ingresos teñen moito que mellorar. En canto ao apartado de gastos, imos sinalar aquelas cousas que ao noso entender vemos positivas. Que se aumente a partida para a mellora do edificio da Policía Local, xa que está nun estado deplorable, como xa advertimos hai bastantes meses. O aumento na inversión no coidado de parques e infraestructuras verdes. O programa de saúde mental e Alzheimer. O aumento da achega á Asociación de Axuda ao Pobo Saharaui. O plan cultural aumenta 50.000 euros, así como o aumento da contribución ao Conservatorio de Torroso, algo que, por certo, pedimos de unha BNG o ano pasado nas nosas enmendas e vostedes votaron en contra, pero benvido sexa este ano. A recuperación de lavadoiros, o Son do Pazo ou o concurso de poesía. Consideramos que nestes eidos acertan e así o recoñecemos. Pero en liñas xerais estes orzamentos son continuistas e carentes dunha idea clara para o noso concello. Vostedes presumen que os orzamentos incrementan no apartado de gastos en 2 millóns de euros, pero o propio informe de intervención desmonta o seu argumento enganoso
E cito textualmente da páxina 8, penúltimo parágrafo. Se descontamos en ambos exercicios os importes do capítulo 7 afectados a investimentos subvencionados, o orzamento de 2025 sería inferior en 102.400 euros. Por tanto, esa satisfacción que tratan de vender igual non debería de ser tanta. Indo polo miúdo, sinalar algúns puntos que entendemos relevantes neste apartado de gastos. No apartado de recollida de lixo, hai un aumento do servizo de tratamento de residuos, é dicir, Sogama, de 180.000 euros. E iso que vostedes chegaron a dar a entender que non ia subir e que, en todo caso, a Xunta iba a asumir esa suba e no Concello non iba a poñer diñeiro. Pois, unha vez máis, a Xunta deixa os concellos tirados e vostedes, mentras tanto, cantando cun ballá. No apartado de alumeado aparece a partida máis luminosa de todas, é a de alumeado de Nadal, que pasa de 18.000 euros a 60.000, aumentando 42.000 euros con respecto ao ano pasado, máis que triplica. Poderías entender que fose 30.000, pero 60.000 non ten justificación ninguna, máis cando hai outras necesidades que deberían de ser cubertas. Que na partida de igualdade o goberno apenas aumente 4.000 euros e en total invista 41.600 é casi un insulto. E despois danse peitos, golpes de peito de vanguarda da igualdade. É increíble que en luces de Nadal se gasten 60.000 euros e en igualdade 40.000. No apartado de deportes sorprende que desaparecendo a subvención de 40.000 euros que había para o MOS femenino, que foi adquirido polo Celta, non se distribuísen eses 40.000 euros polos clubs deportivos do noso Concello. Pero vostedes decidiron non aumentar as partidas en ningún caso, salvo que se vai conceder ao Santiaguiño de 2.500, algo que tamén solicitamos xa o ano pasado. Aí tamén se ve donde teñen as prioridades. Que reduzan a partida destinada a transporte urbano en 5.000 euros, pasando de 25.000 a 20.000, tamén demostra que vostedes non creen no transporte colectivo. Nin que articule mínimamente o noso Concello. E como lle temos reiterado, se creen no transporte urbano, invistan nel. No apartado de estradas reducen os gastos de conservación en 25.000 euros, pasando de 100.000 a 75.000. As estradas deste Concello nunca estuveron tan mal. E vostedes deciden que hai que gastar máis en luces de Nadal que en mellorar as estradas polas cales pasan todos os días transporte escolar, por exemplo. Vense claramente as prioridades que teñen. Estas son só algunhas das mostras que mostran as claras que estes non son os vos orzamentos. Presentamos 11 emendas para melloralos en aqueles aspectos que entendemos que son importantes, pero o Goberno, unha vez máis, rexeita as suxestións que todas as luces son boas por puro partidismo. Pero máis aló das cifras e as partidas concretas, os orzamentos son a guía de viaxe aos planos de construción do que o Goberno quere para este Concello. E con estes orzamentos hai un Goberno desorientado e sen un proxecto de futuro para o noso municipio. Por todo exposto, o BNG votará en contra destes orzamentos. Gracias, Gustavo. Ten a palabra ahora Feli de novo. Grazas, alcaldesa. Vamos a ver, señor Alonso. Nos reclamámoslle para Mos donde faga falta. Na Diputación, na Xunta de Galicia, no Goberno Central, realmente vostede pode decir o mismo? Mire, o PSOE presentou aquí unhas enmiendas, ahora, unhas enmiendas sacándolle as partidas do alumiado, de urbanismo, a emprego, a cultura. Non sei se estarán moi contentos os grupos culturais, donde a miña compañera Sara aumentou a partida de 37.000 a 50.000 euros, porque vostedes ahora mismo están sacando a cultura, a deportes, a campos de fútbol, para darllo a camiños, a locais, a parques infantís, e non sabe vostede que iso o estamos facendo con axudas de outras administracións, verdad? Mire, e tamén unha cosa que deixan clara, que non lle gusta o Camiño de Santiago, quitanlle a partida o Camiño do Santiago, a partida vive o Camiño. E logo temos aquí as enmiendas que presentou o BNG. O BNG fai unhas propostas de movilización de 175.000 euros de un presupuesto de preto de 15 millóns. Vostedes, os dos hoy, fan unha movilización de
máis ou menos 200.000 euros dun presupuesto de 15 millóns de euros. Eu creo, alcaldesa, que algo estamos a facer ben. Algúnas das emendas podrían ser perfectamente aceptadas, porque algunhas desas cousas se están a facer. Falo das emendas que presenteu o BNG. Mire, para aumentar unhas partidas hai que quitarllas a outras. E vostede propón quitarlle a nosa cultura, a Festa da Rosa, pero por outro lado pide máis cultura. Eu creo que aí se contradiciron un pouquiño. Piden axudas ás traídas de agua, totalmente de acordo. Pero esas axudas, se as estaban dando desde a Diputación, se están dando desde a Agua de Galicia, se están dando desde de presidencia da Xunta de Galicia, e vostedes, cando gobernaban na Diputación, quitaron esa axuda. Menos mal que agora goberna outra vez o Partido Popular e volveu a poñer esa axuda. Donde estaban vostedes entón, en ese momento? E desde o Concello sempre se tenden a man a saída de agua. Creo que non falou moito con elas. Mire, logo pide quitarlle o saneamiento, o alcantarillado en diversas parroquias, o alcantarillado que é de primeira necesidade, ou quitarlle a redacción de proxectos, ou quitarlle o pintado e a señalización de vías e obras. Eu non sei o meu compañeiro Camilo e os veciños afectados que empezarán disto. Porque sabe vostede, isto non é só pedir, é pedir e colocalo en outro lado. Con isto, queren comprar tamén máis terrenos para o Castro de Torroso, cando saben que aínda non sabemos se é viabilidade ou non nos terrenos colindantes, ou piden máis diñeiro para as actividades escolares cando estamos facendo ca subvención da Xunta. A miña compañeira Julia pide subvención de igualdade e as fai, o mesmo que as escolas de verán, e logo piden aumentar a partida de transportes cando non é competencia municipal e sabemos que o transporte metropolitano é moi necesario para nós, é unha demanda deste goberno. Eu invítolle a ambos os dos grupos a que falen co alcalde de Vigo, que falen co alcalde de Vigo e que non se negue o transporte metropolitano. Mire, señor Barcia, todo é pouco para o deporte mosense, todo é pouco para os nosos clubes, porque como vostede ben dixo, eu tamén son concelleira de deportes, e seino de primeira man, e son a primeira defensora deles. De feito, a partida que vostede falou, a do Mos feminino, esa partida se queda nos campos de fútbol para asumir as necesidades. E vostede pode ver nos presupuestos. Mire, o Gallán, nos seguintes exercicios, si poidamos atender esas subvencións, aumentar esas subvencións, porque sabemos que os precisan, pero lle estamos axudando en outros sentidos, en moitos sentidos. Mire, tamén é certo que os ingresos son finitos, e son os que son. Os impostos levan conxelados desde o ano 2012. Invítolle a trasladar ao Goberno Central as necesidades de tomar en serio a financiación dos concellos, porque será axudar a todo o Concello de Mos e a todos os habitantes de Mos. E volvo a reiterar... Remato. Son seis, perdón. Perdón. E volvo a reiterar, o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, con ese 50% que necesitamos. Imaginen o que supondrían. E xa non se trata de financiar, sino que se trata de cumprir a lei de dependencia. O Goberno Central debería asumir o 50% do custe igual que asume a Xunta de Galicia. E a subida de Sogama. E non me veña a decir que a Xunta de Galicia non aplica o que prometeu. A Xunta de Galicia intentou asumir o 60% ou intenta asumir o 60%. E o Goberno de España amenaza a Galicia cunha sanción se así o fai. Negue vostede no outro turno, se que ten. Pedimos ao Goberno Central que deixe de asfixiar as arcas municipais. Grazas. Gracias, Feli. Ten a palabra Victoria. Unha vez máis, o Goberno Central
é quen ten a culpa de todo, é quen ten a culpa de asfixiar as arcas municipais. Volvemos a reincidir no feito de que o ano pasado orzamentaron 4 millóns de fondos dos tributos do Estado, realmente ingresaron 4 millóns e medio, este ano orzamentan 4 millóns 125, mentres que o Fondo de Cooperación Local da Xunta de Galicia segue conxelado en €500.000. Sobre iso non di nada, pero é que ano tras ano sobre isto non di nada. Hubo un ano que si orzamentaron un incremento no Fondo de Cooperación Local e dixeron, dende a memoria da alcaldía, poñía que hai unha previsión de que vai incrementarse o Fondo de Cooperación Local. E foi mentira. Foi mentira. Non asinta ca cabeza porque foi mentira. Orzamentaron un incremento para o Fondo de Cooperación Local que despois non se produxo. Fala de Sogama, de que o Goberno Central vai a multar a Galicia. Pero por que vai a multar a Galicia? Independientemente da normativa europea, por que vai a multar a Galicia? Vai a multar a Galicia porque Sogama está utilizando os residuos para incinerar e xerar enerxía e xerar ingresos para Sogama en vez de reciclaxe. A normativa europea di que temos que aumentar o porcentaxe de reciclaxe, mentres que Sogama busca aumentar os ingresos. A Xunta de Galicia, que é partícipe da empresa de Sogama, non di nada. O canon é para Sogama, o canon non é para os concellos. O que pasa é que Sogama o deriva os concellos. Home, claro, claro, é unha empresa que busca xerar beneficios a base de non aumentar o porcentaxe de reciclaje, pero que non é unha empresa totalmente privada, é unha empresa onde a Xunta de Galicia ten unha participación. Ao final, a Xunta de Galicia, isto resúmese en que a Xunta de Galicia permite que Sogama, empresa privada, aumente os seus ingresos, porque a realidade é que ano tras ano está aumentando os seus ingresos, e ese canon por non aumentar a reciclaxe a deriva aos concellos. Esa é a realidade. Pero o Partido Popular outra vez escúdase en que a culpa é do Goberno Central. Para a sorpresa de todos, outra vez para a sorpresa de todos, a culpa é do Goberno Central. En dependencia, no SAF, a culpa é do Goberno Central. Para a sorpresa de todos, é que aquí sempre é igual. Sempre a culpa é da administración que está gobernada polas esquerdas, porque a dereita o fai todo ben. A dereita fai todo ben e por iso non lle poden reclamar nada a Xunta de Galicia. Que pasa? Que na Xunta de Galicia teñonos castigados, se lle reclaman, non lle van a dar despois desas subvencións que reparten a dedo. Iso é o problema. Rueda non lle deixa reclamar nada. Ese é o problema, porque a realidade é que non lle están reclamando nada, nunca, a Xunta de Galicia. Que hai que ter os pabellóns en perfectas condicións. Pois a veciñanza reclama que cando vai ao pabellón de Sanguiñeda non está en perfectas condicións. Que retiramos das partidas de alumeado urbanismo. Claro, é que de alumeado retiramos da partida de alumeado de Nadal. De urbanismo retiramos da partida de contenciosos e xurídicos. Menos pleitear e máis servizos para a veciñanza. De emprego retiramos da partida de publicidade. De cultura retiramos da partida de publicidade. E de Vivo Camiño, é certo, das actividades que se fan no Camiño de Santiago, porque a Xunta de Galicia tamén ten liñas para neste sentido. De deportes tamén retiramos só da partida de publicidade. De organización de goberno, a mesma explicación que demos do ano pasado. Retiramos da partida da dedicación parcial, da praza eventual, de persoal eventual, do renting do vehículo de alcaldía, de atencións protocolarias, de publicidade, o combustible dese vehículo e da locomoción, gastos en peaxes e demais que pasan vostedes. Da administración xeral tamén retiramos de gastos xurídicos, do servizo postal que non se gasta o que se está orzamentando, e retiramos de publicidade.
En patrimonio, retiramos unha parte de rehabilitación en lavadoiros porque consideramos que hai outras. E de campos de fútbol non retiramos de melloras de campos de fútbol, retiramos de telefonía. Non diga as partidas en xeral cando a realidade é que retiramos en moitos ámbitos pois publicidade e cuestións dese estilo. Todos, en vez de reclamarlle solo ao goberno central financiación, intentemos ser un pouquiño máis xustos, reclamémoslle a todos o que é de todos e tamén pensemos un pouquiño máis na veciñanza, no que precisamos e menos en orzamentos de cara á galería, que despois gastan como queren, gastan de partidas onde xa non hai orzamento e gastan Remate. sen ter contratos. Gracias. Venega. Ben, a concelleira de Facenda empeza discutindo as nosas enmendas, tampouco fai unha defensa moi acérrima do seu orzamento, de todas as cuestións que lle dixen que entendemos que están mal, pero en canto ás enmendas di que sinala aqueles puntos donde non se debería de quitar. Fala de varios puntos que non se debería de quitar da Festa da Rosa, etcétera, etcétera. Bueno, os orzamentos tamén son prioridades. Podemos estar de acordo que hai en partidas que non se debería de retirar, e ao mellor podo concederlle iso. Pero vostede concorda comigo que ao mellor se pode retirar dos 60.000 euros do alumeado de Nadal, se podría retirar algo? Non todo, algo. 30.000 euros, poñámoslle. Pódese retirar? É cuestión de prioridades. A Festa da Rosa aumenta en 30.000 euros con respecto ao ano pasado. Podemos destinar unha parte dese aumento a outro apartado de cultura? Podemos estar de acordo niso? Podemos ao mellor retirar algo en órganos de goberno? Son 6 dedicacións, máis 2 de persoal de confianza. Podemos retirar algo de aí? Podemos estar de acordo niso? Desas partidas non fala. Fala daquelas que entende que non se debe retirar. E ao mellor, se o falamos con tempo de vagar, pois podemos chegar a un acordo e non asumir ou unhas partes. Pero que vostedes non queren chegar a ningún tipo de acordo. Cédense 40.000 euros da partida de deportes porque xa non existe o MOS femenino en equipo semiprofesional. Unha parte deses 40.000 euros non se podrían destinar para aumentar as partidas dos clubes deportivos? Nos entendemos que sí, vostedes entenden que non. Son cuestións de prioridades. Que prioridades teñen vostedes, que prioridades temos nós. E aí míranse claramente. Despois, a mí sorprendeme un pouco que vostede fale da proposta de axuda de liña das traídas de auga municipais. Ata onde eu sei, o goberno de Ponteareas, gobernado polo Partido Popular, non retirou a axuda de traídas municipais que ten. O sea, que tan mala idea non debe de ser. E despois, que me diga que eu non teño nin idea do que son as traídas de auga, que non falo con elas cando son directivo dunha traída de augas, cando menos sorpréndeme. Cando menos sorpréndeme. Pero falar non ten cancelas. Falar non ten cancelas. O transporte urbano, dicen vostedes que non hai competencia municipal. Por tanto, reducen a partida. Esa é a súa lógica. Esa é a lógica que siguen, por exemplo, co servicio de emerxencias, que tampouco é competencia municipal. Esa é a lógica que siguen con outras partidas que non son competencia municipal. Pois entón, aclárense, porque hai noutras cousas que son competencias da Xunta ou da Deputación que o Goberno asume como propias. E nós entendemos que o transporte urbano no Concello de Mos é moi necesario, porque o coche no Concello de Mos non é un luxo, é unha necesidade. E o Goberno debería atender esa parte, e se vostedes creen no transporte, hai que investir nel. Despois fala unha vez máis do SAF, outra competencia que podemos entender que non é propia do Concello. Hai discusión xurídica sobre iso e niso non vou entrar. Vostede novamente excusa a Xunta de todo. Excusa a Xunta de todas as súas responsabilidades. Vostede acaba de dicir aquí que a Xunta asume o 50% do SAF. Mentira. Mentira. Canto paga o Concello polo SAF? Pode decirmo? Porque a Xunta paga 12 euros polo SAF. E o contrato que vamos a aprobar despois é de casi 22 euros. É dicir, o Concello de Mos vai asumir 10 euros. O sea que a Xunta non asume o que ten que asumir.
E máis, voulle dar un dato que seguramente sabe o omite. O Goberno central, o cal non vou a defender, aumentou a partida de servicios sociais para as comunidades. Sabe o que fixo a Xunta? Baixar a súa. Baixar a súa. O sea que non veña con esas excusas. O sea, o goberno municipal debería poñerse ao fronte de requerirle á Xunta que asuma o 100% do SAF. E despois que se pelee co goberno central de asumir que o goberno central asuma o 50% e a Xunta o 50%. Pero a Xunta non está asumindo o que lle corresponde. Non está asumindo o que lle corresponde. Entendo que vostede parlamentaria terá que defender o seu partido. Pero se é concellera de Facenda deste concello, primeiro, como dice a alcaldesa, poño o concello de Mos por diante. Que neste caso non o fan. E despois, por exemplo, non fala da merma de ingresos que ten o concello. Esas previsións que vostedes fan é que se vamos á liquidación do 24, que moito presumen, en uso de instalacións municipais ingresaron 500 euros. Algo se está facendo mal. Algo se está facendo mal. Entón, aí tamén deberían de poñer o acento e ter un mínimo de autocrítica. Despois sei que a alcaldesa se riu cando falei dos gastos de conservación, porque ela sabe que o ano pasado presentamos unha emenda na cal pedíamos reducir a partida de mellora de infraestructuras, non de gastos de conservación, que é moi diferente, señora alcaldesa, porque como lle temos dito moitas veces, non vale só con facer obra nova, hai que conservar o que temos, e aí é onde hai que poñer o acento. E non vale de nada facer unha estrada nova por onde pasa un vehículo diario e estradas por onde pasan centos telas cheas de fochancas. Por exemplo, a estrada que vai das edifici ao multiusos, que está en moi malas condicións e debería de repararse canto antes. Nós entendemos que estes orzamentos son mellorables. É evidente que son os orzamentos do goberno. Vostedes unha vez máis non escoitan. Nin aceptan a crítica, nin presentan autocrítica, cando hai moitas cousas que son moi mellorables. E como unha vez máis non aceptan ninguna das propostas que lle facemos, non podemos estar a favor deste orzamento. Gracias. Ten a palabra Feli. Señor García, está claro que vostede non vai a votar a favor porque para vostede isto é políticamente incorrecto. Porque non me diga a min que realmente vostede non votaría a favor destes presupuestos, sabendo que solamente van a mobilizar 150.000 euros, ou pretende mobilizar 150.000 euros. E o mesmo yo estou dicindo a señor Alonso. Pero claro, a súa lógica debería ser defender os intereses de Mos. Claro que sí, como é a nosa, por riba de todo. E vostede, hoxe aquí, non fixeron realmente mención a iso. Mire, vostedes, hoxe, para facer un resumen, un cómputo, menos cultura, menos acantariado, menos viais e menos promoción do noso. Nos, aquí, este goberno, que alcaldes ao frente, siga a traballar por e para Mos con convenios, axudas, subvencións, cofinanciación de outras administracións. Falamos da Xunta de Galicia e falamos da Diputación Provincial. Porque do goberno central non está, nin se lle espera. Na súa man está unirse a nosa reivindicación para que o goberno central contemple o financiamento das entidades locales. Volvo a insistir na complicada xestión que temos para realizar e poder asumir os elevados custos dos servicios que se prestan dende o Concello, tendo en conta recursos cos que contamos. Volvo a insistir nas necesidades de que o Goberno Central debe tomar en serio a financiación dos concellos. Non se pode actualizar en aportacións das participacións dos tributos do Estado na medida que se incrementen os costes. E agora, como non hai presupostos do Goberno Central, descoñecemos, como antes o dixen, o que nos corresponden, pero o SAF, isto que xenera este importantísimo déficit. E si, a Xunta de Galicia dá o 50%, e pedimos ao Goberno Central que dea e que asuma o que lle corresponde por lei, que ese outro 50%. Desde o Concello de Mos pedimos que se nos den esos 500.000 euros que nos corresponden. Incrementar os custos de outros servicios tamén, como é a recollida de lixo, e si queren sancionar a Xunta de Galicia, si queren sancionar a Xunta de Galicia, señor Alonso,
Iso é pola taxa do lixo. Están amenazándoas por ese 60% que queren cofinanciar. E o goberno do PSOE pretende obrigar os concellos a implementar unha taxa específica diferenciada a partir do mes de abril. E non poden decir que esta que non é unha obriga do goberno central, que fai a lei, pero non pon a financiación. Os concellos, según o goberno central, deberán trasladar aos veciños os costes reais do total do custe do servicio de recollida do lixo. Señores, onde estamos realmente? Vostedes, a que lado están? De que lado están? Póñase ao lado do Concello de Mos e exixamos o Goberno central que cumpra cas súas obrigas fiscales. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, moitas gracias a todos por este debate tan entretenido. Eu me vou a referir a unha frase que me encantou, a do BNG, que estes orzamentos son a guía de viaxe, efectivamente. Estes orzamentos son a guía de viaxe de un goberno centrado, de un goberno cumplindo a súa palabra, de un goberno mellorando as contas ano tras ano, porque si é certo, señor Barcia, que as contas non eran as que a mí me gustaría. E aquí o recoñecín moitas veces, pero hoxe son as contas que a mí me gustan. Son as contas que lle gustan a vostede tamén, aínda que non nos recoñeza, e ten que recoñecer como foi o debate do ano pasado e como é o debate deste ano. Vostede o ano pasado cargou as tintas sobre un goberno que gastaba máis do que tiña un remanente de tesorería negativo, e eu lle contestaba que efectivamente non ingresábamos para todas as necesidades. Pero hoxe non me pudo decir eso. Ben podía decirme algo en positivo. Polo tanto, esta guía de viaxe de un goberno centrado e dunha oposición despistada. Porque, miren, perdónenme unha cousa, pero eu cando recibín o seu documento de enmendas de ámbolos, dixen, madre mía, pero non van a votar a favor dun orzamento de 15 millóns de euros con un remanente de tesourería positivo de 1 millón de euros, porque hai un partido que hai 175.000 euros que non lle acaba de gustar onde están, e hai outro que 223.000 euros non lle acaba de gustar, o sea, por 200.000 o PSOE ou por 100.000 o Bloque, de 15 millóns de euros, estos señores levan aquí 15 minutos intentando explicar por que van a votar en contra. Non ten explicación. Vostedes nos dicen a nós que aceptemos as súas enmendas, pero que non ten posibilidade que se acepte. Vostede, Gustavo, eu falo sin tapujos. Carga as tintas este ano contra os órganos de goberno. O ano pasado eran as estradas. Claro, porque un se pon a ver os documentos e isto é incongruencia. Primeiro, entre vostedes. Porque unha vez máis, cando chega o momento da presentación das enmendas, teño que preguntarlles como farían se gobernaran? Por eso non van a gobernar nunca. Porque o que pide un é que o outro está en contra, e o que pide outro é que o outro dice que non lle parece importante. Póñolle exemplos moi claros. O Partido Socialista dixo aquí que pasa cos saneamentos, que necesitamos máis saneamentos. Vostede dice que reduzamos a partida de saneamentos. Hai algún exemplo máis claro? Polo tanto, esta é a incongruencia número 1. E a incongruencia número 2 é que vostedes, con tal de buscar o motivo para votar en contra, pois tratan de ver a ver como facemos. Entonces, o ano pasado, o problema eran as estradas. Porque fixemos un capítulo, deixe de fochancas, de mantemento, vostede se meteu coas estradas. E todo foi coa partida de estradas. E reducir a partida de estradas, de conservación de estradas, de mantemento de estradas. Os que nos están oindo saben que é moi certo isto, e están aí as actas. E eu lle xustificaba pois que había moitas estradas en bastante mal estado e que o Concello todos os anos destina fondos a manter as estradas, e tamén fondos provinciales, non solamente municipales. E quizás este ano, pois esa partida se reduce porque o ano pasado fixemos un esforzo importante, e este ano pois podemos pasar con unha cantidad inferior. E este ano resulta pois que das estradas me dice que onde está a partida de estradas. Este é a incongruencia, e se mete cos órganos de goberno. Mire, eu lle vou a decir unha cousa, pero que os órganos de goberno teñan unha partida de 173.000 euros. É que non sei como facemos, porque eu falaba con unha persona onte que lle decía,
que cantas persoas creía que traballaban en esa partida de órganos de goberno e o normal é que fosen 3 persoas con 173.000 euros. E non son 3, son moitas máis. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Con 173.000 euros, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Con 173.000 euros, hai 8 persoas, sí, traballando. E se meten coa locomoción e cos peaxes, que pretenden? Que cando un concelleiro vai a Santiago se pague a gasolina do seu bolsillo? Que pretenden? Que se paga peaxe do seu bolsillo? Pero que isto é o último xa. Pero eu vou a decir a cantidad tamén, é que o que temos presupuestado para a locomoción os 10 concelleiros son 1.000 euros. E o que temos presupuestado para peaxes os 10 concelleiros son 1.000 euros. A ver que pensa a xente, o mellor que temos aquí unhas cantidades tremendas. Por eso, que agora vou punto por punto a contestar todo o que vostedes me dixeron. Me dice, señora Victoria, que van a aprobar os presupuestos sós. Hombre, de aprobalos como están, a aprobalos coas súas diferencias é o mesmo. Vostedes con estas enmendas nos están aplaudindo. Pero é así. É así. Isto é así. E lle digo, mire, vostede quere que creemos unha partida para a festa dos franceses. O ano pasado pedía para o Son do Pazo. Xa puxemos para o Son do Pazo. Entón este ano quere unha para os franceses. Pero resulta que o BNG dice que no, que poñamos máis cartos para as letras gallegas. Póñanse de acordo. Póñanse de acordo. Vou a falar de puxeiros. Xunta de Galicia, porque aquí o problema pois é os fondos de compensación. Os fondos de compensación da Xunta de Galicia que non se moven. Oiga, miren, eu vos vou dicir unha cousa. Donde hai que firmar para que sigan sin moverse os fondos da Xunta de Galicia e nos sigan dando os millóns de euros que nos dan o Concello de Mos, porque veñen da Xunta de Galicia. Evidentemente que ademais nos desen máis fondos de compensación. Bueno, pois eu lle teño que decir que eu como alcaldesa de Mos non teño ningunha queixa do que a Xunta de Galicia invista no Concello de Mos. Ningunha queixa. Entonces, puxeiros, pois resulta que o problema é puxeiros. Mire, vostede non se entera. No, porque falou da escola infantil e que xa está licitada e que xa está incorporado o crédito. Entonces ven aquí intentar ridiculizarnos con que a escola infantil estaba, ahora xa nin siquiera está e non se fixo. No, mire, perdone, a escola infantil estuvo orzamentada un tempo hasta que se sacou a licitación. Hoxe está 2 anos, pois 2 anos. Pois 2 anos tardamos en licitar así, tardamos 2 anos, efectivamente. Cal é o problema unha obra de 700.000 euros? Pois por unha cousa ou pola outra, por o proxecto que hubo que modificar, pois sí, tuvo 2 anos de retraso, anos. Pois por que non dice que a alcaldesa conseguiu casi 1 millón de euros para unha 4ª escola infantil? No, eso non o dice. Pero a fotos, esas fotos que vostede fala, ustedes a foto, as fotos de Nidia Arévalo, as fotos do goberno do Partido Popular son fotos reales. Por eso a xente sigue votándonos, porque saben que cando eu anuncio unha obra se fai, que cando fago unha foto con un conselleiro se fai. E claro, hombre, as fotos de Carmela sí que son as que nunca tuvemos, as do goberno seu cando estaba na Diputación. Esas fotos non existían, porque non existían as obras. E agora, pois, temos unha foto de puxeiros e a realidade é que hai no orzamento de ingresos e no de gastos, porque dice é que orzamentaron 1.200.000 euros para vender a obra de puxeiros. No, e tamén está no de gastos. Está no de ingresos e está no de gastos, porque lles guste ou non, nos entregan 1.200.000 euros dúas administracións para facer o novo Puxeiros. E esa é a foto do novo Puxeiros que nin siquiera se mencionou. A ustedes non lle importa o que se faga ali, non. Solamente é, pois, criticar o qué? Porque digo, onde está a crítica? Un proyectazo como hai, unha financiación ao 100%, onde está a crítica? Igual que a Casa Rectoral, igual que o Rebullón, igual que será o Urbe de Pereiras, porque foron outros urbes, realidad. Puxeiros foi unha realidad, San Eleuterio foi unha realidad e San Rafael foi unha realidad. E o BNG o criticou no Parlamento. E vostedes criticaron do Parlamento a Casa Rectoral que agora se van a investir 200.000 euros máis. Aquí teño a miña folla. Esta é a guía de viaxe miña. Esta é a miña guía de viaxe, que son as obras que están con crédito, as que están arrancadas e as que están pendientes de encontrarlle crédito. Por eso tan mal non nos vai. Por eso a xente confía en nós, porque saben que eu son unha muller de palabra e así me considero unha muller de palabra. E teño 3 cuestións
arrancadas, que é Puxeiros, que me comprometín, o Rebullón, que me comprometín, e agora vamos a pola terceira para este ano 25, que xa ya contarei cando este firmada, que é o Urbe de Pereiras. O novo Urbe de Pereiras. Yo digo Gustavo por si tamén quere Luis Bará ir ao Parlamento e preguntarlle á conselleira de turno por que se lle damos outro Urbe. Pois sí, pode ir preparando a pregunta. O saneamento, pois, a verdad é que é sorprendente, non? Que se metan co saneamento, un saneamento que ten unha partida de 500.000 euros. Eu quero agradecerlle a Camilo polo seu empeño e o equipo de traballo que ten, porque facemos moitísimas obras con noso personal, pero tamén as facemos con noso orzamento con proxectos grandes. Entonces, é que desde outros concellos miran para nós e se botan as mans á cabeza. Vostede non sei en que planeta vive, pero eu lle garantizo que outros concellos lle gustaría ter a porcentaxe de saneamento que temos nós. Lle gustaría. O rural de Vigo, por exemplo. Xa lle gustaría o rural de Vigo ter o saneamento que temos nós. O rural de Porriño, o rural de Salceda. É que realmente é alucinante, porque se de algo podemos presumir é que nos últimos 20 anos levamos enterrado máis de 20 millóns de euros en saneamento. Enterrados, nunca mellor dito. E evidentemente, se eu lles pregunto a vostedes que falta por sanear, non mo saben contestar. Quen sabe por sanear o que falta son eu, e Camilo, e é cada un dos que están aquí sentados que teñen partes das súas parroquias por sanear. Se lle pregunto a Baldomero ou a Fina que me contesten o que queda por sanear, Baldomero me contesta o 100% que queda por sanear de Louredo e Fina non é capaz de contestarmo. E isto por que o digo? Porque temos o 100% coñecemento, todos e cada un da súa parroquia e eu de todo o concello, do que queda por sanear. E este 1,5 millón de euros que queda por sanear, eu digo outra vez, confío en que en esta legislatura academos casi a totalidade. Temos agora 500.000 euros, e o que nos queda exactamente pois é Veigadaña, e a Nacional 550 un trozo, a Mieiro Longo, a Pardaucha e creo que pouco máis. E Paredes de Erville, ese está en Aguas de Galicia, Gustavo. Ese está en Aguas de Galicia arrancándose, sí, claro que sí, pero bueno, me alegro que polo menos tuviera un apuntamento. Bien, como se pode dicir que Benestar non é certo que suba, Victoria? Pero como se pode dicir que Benestar non sube? Que sube 400.000 euros o SAF, que sube a partida unha cantidade que está aí para ver. Pero como é posible que me fale de que non hai unha aposta clara pola igualdade? Mire, ojalá o Goberno de España, ese que vostede estuvo na segunda quenda de intervención solamente defendendo o Goberno de España, utilizou a súa segunda quenda enteira para falar do Goberno de España e decir que a culpa de todo a ten cando goberna o Partido Socialista. Pois sí, a culpa a ten o Partido Socialista cando goberna en España, que nos acaba de clavar de novo esa autovía que non queremos. Claro que sí, estábamos moi a gusto sin o Goberno de España do Partido Socialista. E claro que o Goberno de España ten a culpa de máis cousas, porque o de Sogama non nos obliga a Europa. No, que non lle conten ese conto, hombre. Que lle conten a verdade e defenda os veciños e defenda este concello. Eso non é certo. E o gasto social, pois o que ten é que investilo no concello de Mos a través da Xunta de Galicia. E ese ministerio que non nos dá os datos da lei do sí e sí, porque vostede se atreveu a falar de igualdade, que non é unha aposta clara, non, haina por parte do seu partido. A lei do sí e sí, que os datos que temos escalofriantes son do ano 22, por que non dan os do 25 ou os do 24, perdón? Non nos dan porque van a ser aterradores. Ese é o seu partido. Ese é o seu partido. Estamos esperando a que nos den máis fondos. Miren, eu de entrada lles vou anunciar unha cousa que sí que é moi importante, e é que no Rebullón vamos a construir un dos centros de crisis da provincia de Pontevedra. Eso é unha realidade. E eu sei pois que aquí hai, por parte do BNG, sempre moito interés en isto, e lles mantendrei informados porque xa viu a Xunta de Galicia, non sei se 2 ou 3 veces, e o Rebullón vai albergar tamén ese centro de crisis que vai a ser, pois, creo que en este caso o terceiro da provincia. Mire, transporte, dicen que non hai unha aposta clara, e aquí tamén me podo referir ao BNG. Non é que se reduza a partida porque non hai unha aposta clara, é que o problema é que o transporte en Mos non se utiliza porque é imposible
ter un transporte se non colabora Vigo. E aí volvemos ao debate. O normal para ter un transporte metropolitano, un transporte urbano, un transporte que de verdad sea eficiente, tiñamos que haber entrado en ese transporte metropolitano coa cidade de Vigo, que nos pechou a porta. Porque se non estás empadronado en Vigo, tú non podes subirte ao transporte. Pero que ademais o transporte non pode salir de Vigo. Non pode chegar a Peinador, non pode chegar a Puxeiros. A Peinador chega, pero mellor que non se sepa, porque en realidade non quero nin que se sepa, a ver se nos van a quitar esa parada. Porque tal e como está, non pode salir das fronteiras de Vigo. E claro que nos gustaría que o transporte funcionase mellor, Gustavo e Victoria, nos encantaría, pero repito, non é unha cuestión de que o Concello, para que Mos tuvera un transporte que funcionase ben sin o apoio do Metropolitano de Vigo, eu non sei se tendríamos que invertir o mellor 200.000 euros, pero fácil, para que tuvésemos un transporte de verdad con frecuencias, con distancia corta e demais. É imposible, é imposible. Non é a frase de o coche non é un luxo, é unha necesidade. Hombre, eso non é para Mos, eso é para calquer lugar do planeta. Que me diga a estas alturas que o coche non é un luxo, que é unha necesidade, se vive un en Mos, en calquer lugar do mundo onde un viva, o coche non é un luxo, é unha necesidade. Os sindicatos, a mesa de negociación, non teñen ningunha queixa deste goberno, do concelleiro, ningunha. Porque teñen unha nova RPT en marcha. Unha nova RPT en marcha. Tiveron na súa posesión o todo o documento, falaron ayer con Leo, que evidentemente eu quería estar e por desgraza tuve que ir a un enterro a Lugo da sogra dun compañeiro e non puden estar, pero que queixa teñen os sindicatos? Non inventen, non inventen, non inventen, non inventen. Quería pois tamén decirlle algunha cuestión que apuntei aquí do BNG. Bueno, a súa introdución, ademais de guía de viaxe, dixo a mala xestión, a pouca seriedade, que o orzamento pois se aproba 3 meses despois do que se tiña que haber aprobado. Eu xa o dixen, o orzamento se podía aprobar en novembro, en outubro, en decembro, en xaneiro, en febreiro. Estamos no tempo. Que me gustaría aprobarlo no mes de novembro? Sí. Aprobámoslo 3 meses despois? Non pasa nada. Pero o goberno de España, que vostedes fixeron o goberno de España o que está, entonces ese o da mala xestión e o da pouca seriedade, porque hai que ter narices para un país estar sin orzamentos 3 anos, hai que ter, narices. Que me veña a decir a min mala xestión. Mire, a vostede tamén lle preocupan os ingresos da Xunta e da Deputación, pero se son unha realidade, os ingresos da Xunta chegaron e os da Deputación van a chegar porque xa chegaron. Bueno, pois a semana pasada non habían chegado, fixe unha xestión co interventor para evitar esta exposición. Entonces, como vostedes a fixeron, dixen, pois ao final non debeu chegar ese escrito de Antonio Graña. Chegou. Cal é o problema? O sea que hai 2 administracións que entregan ao Concello 1.200.000 euros e non o podemos poñer en orzamentos. É que é tremendo. Descenso de ingresos. Que temos que reconocer e facer autocrítica. Pois sí, temos que reconocer e facer autocrítica en que hai moita xente que utiliza as instalacións municipales, que están nos clubes e non as pagan. Pois sí. Pero eu non estou de todo en desacordo deso, llevo a decir. É dicir, bueno, pois eu creo que estamos, pois ao final, axudando. Todo isto é porque axudamos. E os clubes, que son os que van aos pabillóns, os que van... son todos de Mos. Entonces, bueno, aquí cando se fala, por favor, silencio, aquí cando se fala de descenso de ingresos, vamos a puntualizar. Non están axustados á realidade. Bueno, se se ingresa se se presuposta por encima do que ingresamos, nos critican. Resulta que presupostamos por debaixo do que ingresamos. 1 millón de euros. E nos critican tamén. Por qué? Pois porque falamos unha cantidad ínfima, porque aquí a maioría é a recollida de lixo, deso non falan, que se presupostaron 950.000 euros e se ingresaron 1.338.000. Como se chama eso? Eso se chama boa xestión, porque se fixo unha inspección. Deso non falan. Deso non falan. E falan de unhas mezquindades, porque estamos a falar de cantos cartos.
de que ao final pois presupostamos de uso das instalacións e canto se ingresou. Bueno, pois unha diferencia de canto, Chus. Perdón. Sí, vale, a de Antonio Graña, non? Vale. No, llegó la resolución ya de concesión del Pleno de la Diputación. Vale, é dicir que os cartos da Diputación de Puxeiros xa foron a pleno, Victoria. Vale? Quedoulle claro. Si nos tratan moi ben na Diputación, hombre, estamos encantados. Vamos a facer a obra de Dornelas 1,5 millón de euros pagando menos que nunca. Nos van a facer esta obra maravillosa de Puxeiros. As traídas e as asociacións culturais e veciñais nunca estuveron tan contentas recuperando as axudas da Deputación de Pontevedra do Partido Popular. Sí, café para todos, como decían vostedes que non podía ser. Axudas para infraestructuras de aguas, axudas para instalacións culturais, axudas para instalacións veciñais. Eu estou de verdade moi contenta coa Deputación de Pontevedra e coa Xunta de Galicia. Manteña silencio. Sin embargo, co goberno que preside o seu partido estou moi disgustada, porque nos han posto de novo a autovía desastrosa que destroza o noso territorio e vamos a dar a batalla co seu silencio, Eso é traicionar aos veciños, eso non é defender aos veciños, eso é defender a Abel Caballero e o Partido Socialista, non a Vigo, Non a Vigo, porque Vigo tamén está moi fastidiado. O Partido Socialista debería caerlle a cara de vergonza. A vostedes os 4. De vergonza debería de caerlle a cara. E vou a ir terminando as súas puntualizacións. As subvencións que critica aquí Gustavo dos clubes. Eu lle volvo a repetir. A mí me encantaría ter moito máis, pero que destinamos para nominativas, que nominativas son terceiras entidades, non é o Concello, entidades sociais, entidades culturais, entidades deportivas, 500.000 euros. 500.000 euros. E como poden criticar que os 40.000 euros das mulleres do Mos se invistan no Mos e no Louro, en 2 campos de fútbol? Hombre, por favor, sí, eso foi o que vostede dixo. Entonces, mire, eu lle digo de verdad, non se poden criticar esta situación e este orzamento. Non se pode criticar, non se pode. A verdade que foron bastante, permisivos, diría eu, respetuosos, e se cabe, pois, un debate donde o contido é prácticamente ningún, porque as enmendas, Gustavo, 175.000 euros, das traídas de auga xa lle falei, da igualdade, pois tamén algo xa lle dixen. A ver, vostede me dice que quería para actividades con escolares 8.000 euros máis. Había unha cantidade e quería 8.000 euros máis. Eu quería decirlle que debemos ser o único concello que temos unha partida para traballar directamente cos escolares, para entrar directamente nas escolas. E é suficiente, porque non se olvide que esta competencia non é nosa e facemos un traballo excepcional con isto. As escolas de verán funcionan perfectamente e que, ademais, este ano pois hubo casi lista de espera da cantidade de xente que ven. Empezan, ademais, en canto remata o cole e non terminan hasta que empeza o cole, que incluye junio e setembro, porque cal é o problema? Despois, aquí fala vostede do transporte tamén. Quero dicir, por un lado, hai cousas que non son competencia municipal e que habría que cargar sobre a administración tal, pero é que isto tampouco é competencia municipal, o transporte público. Mire, quería puntualizarlle tamén unha cuestión que non fala aquí, o sea, o plan cultural me parece un pouco incongruente o que me presenta. Por un lado dice que se retire de promoción e difusión da cultura unha cantidad. Pero por outro lado dice pois que se aumenten as actividades culturais. E que digo, pero vamos a ver, se aumenta o plan cultural en 50.000 euros. Esta enmenda é tan como vamos a salir de aquí. Isto é como vamos a salir de aquí. Entonces, por un lado dice que se baixe a partida de difusión cultural, por outro lado dice que se aumenten as axudas de actividades culturais. Xa se aumentaron co plan cultural. O Día das Letras Galegas, bueno, a usted lle parece que hai que poñer 3.000 euros máis e sacarlo de saneamento. O Partido Socialista dice, no, saneamento é pouco. Sobran palabras. Eu lles digo, recapaciten no voto, porque miren, temos unha situación económica privilexiada, que non é fruto da casualidade. Si non me mire así con reollo, porque isto é un privilexio. Poder decir hoxe que aprobamos un orzamento de 15 millóns de euros, atención, sin tocarlle os petos aos veciños.
sin tocarlle os petos aos veciños, aumentamos o orzamento. Que temos unha estabilidade orzamentaria de 3,5 millóns de euros do ano pasado. Que temos unha reducción da débeda do 16%. Estamos en un 16%, que non temos casi débeda. Que temos un remanente positivo de 1 millón de euros e que temos un resultado presupuestario axustado de 2 millóns de euros, todo positivo. Que temos un plan de inversións de 2,5 millóns de euros, que temos un montón de obras a través da Diputación e da Xunta que anunciei aquí, financiadas ao 100%. De verdad que vostedes, por estos 3.000 de un lado, 4.000 do outro, que son aquí 200 e aí 175, de verdad que teñen de verdad argumentos para decir non lle votamos as contas, porque vai a salir adiante, claro, vai a salir adiante porque son os presupostos continuistas, claro. É que a min me parece que a xente de Mos me deu o voto e teño que seguir facendo o mismo. Me deu o voto no 11, me deu o voto no 15, me deu o voto no 19, me deu o voto no 23, que son 4 maiorías absolutas. Que me está dicindo a xente de Mos? Continúa. Continúa como estás. É o que estou facendo. O que lles pido o seu amparo, porque creo que hoxe podo pedirlo. Sería fantástico que isto fose aprobado por unanimidade ou que se absteñan, porque teño motivos para pedirlle que se absteñan. Teñen unhas enmendas aquí que é como para decir, bueno, pois nos vamos a abster. Vostedes non presentaron nada como para decir, temos que votar en contra. Repito, 15 millóns de euros que o PSOE non está de acordo en 200.000. 15 millóns de euros que o Bloque non está de acordo en 175.000. E que se cae por si solo. Felicítote, Feli, e os demais tamén, pero sobre todo, as gracias a Chus, porque sei que pois fixemos un esforzo para poder chegar aquí coa liquidación e co orzamento. É unha gran noticia para Mos que hoxe pois temos un orzamento maravilloso para invertir o 100% do orzamento sin descontar facturas pendientes, nin remanente, nin demais. Así que, con esta alegría que vos expreso, que así me sinto, vou rematando e dando unha noticia. E a noticia que vou a dar é que anuncio que para o orzamento do 2026 vai haber unha partida que vai chamarse Mos Decide. E esa partida estará por decidir en función dos ingresos e será unha porcentaxe para que a veciñanza poida decidir. De unha maneira que aprobemos un regulamento orgánico, de maneira que no próximo orzamento, igual que concellos como a Coruña, Bilbao, Valladolid, Madrid ou Córdoba, teñamos esa partida cunha contía donde haya unha primeira fase de presentación de propostas polos veciños, unha segunda fase que será os apoios no que os cidadáns realizarán a primeira votación, unha terceira fase que será a avaliación por parte dos técnicos municipais da viabilidade técnica e xurídica e unha cuarta fase que será a votación final. Por outra parte, quería decir que non serán solamente obras ou equipamentos, sino que tamén serán accións relacionadas co medio ambiente, urbanismo, sustentabilidade, limpieza, lecer, tempo libre, cultura, deporte, benestar, saúde, apoio socioeducativo e accesibilidade. Os requisitos para poder participar en Mos Decide será estar empadroado en Mos, ter máis de 16 anos e registrarse para verificar que só se vota unha vez. Faremos reunións por todas as parroquias para explicarlle como vai a procederse con este procedimento riguroso e realista, que por suposto a oposición vai a estar ao noso lado se así o necesita que yo explique, quer decir, que desde xa habilitaránse puntos de información na biblioteca municipal, na multiusos e tamén nas asociacións veciñais e un teléfono para poder atender. Queremos que o Concello de Mos na súa integridade, todos os veciños e veciñas teñan unha partida que se poña en marcha coa súa votación. E con isto rematamos e procedemos á votación. Votose primeiro da emenda. Sí, primeiro a votación da emenda do PSOE que se presentou en pleno. Votos en contra da emenda do Partido Socialista? Abstencións? Votos a favor? Queda rexeitado por maioría. E agora votamos o orzamento. Votos en contra do orzamento? Partido Socialista, BNG. Abstencións, votos a favor. Queda aprobado por maioría. Pois moitas gracias e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación, si procede, da proposta de adxudicación do Servizo de Axuda no Fogar, que foi a Comisión Informativa. Dictaminada favorablemente na Comisión Informativa de Política Social do pasado mércoles. Ten a palabra a concelleira de Política Social. Bos días a todos e a todas.
Bueno, hoxe traemos a adxudicación do contrato administrativo de servicios de axuda no fogar do Concello de Mos nas modalidades de libre concurrencia e dependencia. Este, para meu entender, é o contrato máis importante do Concello e, ademais, como saben, pois se trata de un servicio tremendamente demandado que facilita que os nosos maiores e as nosas persoas dependentes pois podan estar nos seus fogares, no seu entorno, atendidos e, ademais, que as súas familias pois podan conciliar. É un servicio tremendamente demandado. Por porlles un exemplo, pois neste ano 2024 foron 135 usuarios atendidos e 70.000 horas anuais executadas. Neste plazo habilitado foron 5 as empresas presentadas: Serveo Social SL, Eulen Servicios Sociosanitarios S.A., Protección Geriátrica 2005 SL, Atende Care SL e Idades SL, que era a empresa que tiñamos hasta agora facendo este servicio. Púdose comprobar que as axudas técnicas ofertadas foron todas iguais, todas as empresas ofertaron as mesmas axudas, que eran o máximo que establecíamos nos nosos pliegos: 5 camas articuladas con carro, elevador e colchón, 3 grúas de traslado, 4 cadeiras de rúas para ducha, 10 colchóns, ademais dos servicios importantes que temos de podoloxía a domicilio, que son 200 servicios ao ano, servicio de limpeza de choque nos domicilios, que son 20 horas ao ano, e servicio de acompañamento aos maiores, pois cando teñen que ir a unha cita médica, por exemplo, que o estimamos en 28 horas anuais. Respecto ao pliego administrativo, os prezos que presentaron estas empresas: Eulen presentou un prezo por hora de 23,24 euros, Idades 22 euros a hora, Protección Geriátrica 22,43 euros hora, Atende 21,51 euros e hora, e Serveo Social 21,74. Vistos estas ofertas administrativas e, as memorias ás que facían referencia tamén no pliego técnico, o resumen foi Serveo Social acadou a maior puntuación con 89,93 puntos, e atendendo a estas ofertas, que foi a que maior puntuación tivo, pois, polo tanto, a adxudicataria desta empresa, Serveo Social SL, que terá un plazo de adxudicación de 2 anos iniciais e 2 anos máis prorrogables, de ser o caso, 1 a 1. O coste deste servicio, desta adxudicación, é de 1.110.370,50 euros este ano 2025, porque o que resta de ano son 9 meses, polo tanto este é o importe, pero en cambio no 2026 será o importe total do ano completo, que son 1.480.494 euros. Nada máis, simplemente quixera agradecer o traballo de Carlos, o secretario, como responsable do Departamento de Secretaría, e, por suposto, de todas as traballadoras sociais do Departamento de Servicios Sociais, especialmente o traballo de Loli, porque a xefa de departamento é responsable deste servicio, que creo que é un expediente impecable, un traballo, ademais de meticuloso, esencial e excepcional. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Sara. Ten a palabra o Partido Socialista. Gracias. Pois dicir que vamos a votar a favor deste punto, porque o que estamos pois aprobando esa contratación desa empresa para que se faga cargo do SAF. A día de hoxe estamos sen contrato na empresa que o está acometendo, e hai que regular esa situación. Fíxose un traballo dende os diversos departamentos, que hai que agradecer a implicación de todos os funcionarios para sacar adiante este contrato, un dos contratos que máis traballo leva por as súas características e por ter que valorar toda esa parte social, e por iso tamén queremos sumarnos a eses agradecementos. Pero tamén queremos recalcar, xa no punto anterior xa se falou algo do SAF. Por primeira vez, porque ata o día de hoxe sempre se decía que o Goberno Central tiña que aportar financiamento para este contrato. Hoxe a concelleira de Facenda dixo que o Goberno Central debe de aportar o 50% do custe do financiamento. Non se habían dado tales cifras ata o día de hoxe, sempre se deixaba en riba da mesa que o Goberno Central debía aportar, ou se dice o 50%. A realidade é que é unha competencia
das comunidades autónomas, que cada comunidade autónoma ten que atender as súas competencias, igual que as entidades locales, os concellos teñen que atender as súas, pois a Xunta de Galicia ten que atender estas competencias que nós non seríamos quenes nos teríamos que facer cargo de licitar este contrato e moito menos de pagar a diferencia que non está pagando a Xunta de Galicia, que fora das competencias da Xunta de Galicia o Goberno Central pode aportar financiamento, pero quen debe de facerse cargo é a comunidade autónoma. Neste caso, a Xunta de Galicia, que é quen debería de ter un contrato, un servizo común para todos os concellos e que non cada concello teña que estar licitando estes contratos. Por outra banda, desesámoslle pois que esta empresa empece con moi bo pé, porque este é un servizo moi importante para a veciñanza. Somos conscientes do que é o SAF. A concelleira de Facenda na súa intervención anterior nos decía que ela sabía o que era o SAF. Pois os meus compañeiros, máis eu, tamén sabemos o que é o SAF. Ben sexa por cuestións laborais, por cuestións persoais, sabemos o que é o contrato do SAF. Por iso que respetamos moito o Departamento de Servizos Sociais, respetamos moito as traballadoras que se fan cargo de ofrecer e que entran nas vivendas da veciñanza para ofrecer ese servizo, e por iso pedimos a esta nova empresa que se implique tamén, ademais de ca veciñanza, que se implique cas traballadoras. Vai haber un cambio de empresa e isto que non vai a terminar pagando van a ser os usuarios, porque para as familias ter que estar cambiando de empresa, aínda que en moitos casos non cambie a traballadora, non é doado porque supón cambios. Por iso que esperamos e pedimos que esta empresa nova pois implíquese nese cambio que se vai a producir e que tamén se implique no que é o respeto hacia as traballadoras, que ao final elas son quen están prestando servizo, elas son quen está atendendo diariamente a eses usuarios que necesitan esa axuda e, por tanto, merecen todo o respeto noso como corporativos e tamén da empresa. Esperamos que esa nova empresa tamén teña mellores relacións con todos os sindicatos, porque hai que reunirse, hai que atendelos a todos. Esperamos que con esta nova incorporación doutra empresa o Concello tamén se reúna con todos os sindicatos e escoite todas as reclamacións. Tamén incidir no feito de que aínda hai unha longa lista de espera que se están atendendo en función do seu grado de importancia aos usuarios, pero hai unha longa lista de espera, de ter máis fondos para destinar a este servizo se podería atender a máis usuarios e, por tanto, é necesario, é un servizo necesario, é un servizo que teríamos que estar reclamándolle a quen ten a competencia que o preste íntegramente. Gracias, despois, Vitoria. si queren reclamar... Gracias. Venega. Sí, hola, bos días. Bueno, xe, como se está comentando, vais a adxudicar un dos contratos máis importantes que xestiona o noso Concello, tanto pola súa cuantía económica como polo servizo que presta a parte da nosa veciñanza. Son 3 millóns de euros de contrato en 2 anos de duración. Como xa dixemos no pasado pleno do mes de novembro, cando se trouxeron os pregos tanto o técnico como o administrativo para a súa aprobación, reflexamos en certas melloras respecto aos anteriores, en das cales podemos destacar limitar a rotación de auxiliares nun mesmo domicilio, acotar as zonas de traballo das auxiliares para evitar grandes desplazamentos dentro do noso Concello e o acompañamento dos usuarios cando necesitan ir ao médico, centro de saúde, etc. Estas medidas teñen o noso apoio e farán que o servizo teña unha mellora continua neste período de contrato de 2 anos. Tamén fixemos mención que foi unha oportunidade perdida para incluir puntos relacionados como a precariedade das traballadoras do servizo, xa que a gran maioría teñen contratos de xornada parcial. No apartado das penalidades, tamén prácticamente na súa totalidade estaban dirixidas ás traballadoras, omitindo a empresa
de ser sancionada, por exemplo, dun posible incumprimento do convenio colectivo. Somos coñecedores de que o persoal de servizos sociais, secretaría e intervención recolleron as demandas tanto dos usuarios como das traballadoras, creando uns pregos acorde ás necesidades deste servicio, co objetivo de melloralo dentro da lei da normativa vixente. Desde o BNG queremos darlle o noso agradecemento polo seu traballo e esforzo, facendo que estes pregos teñan como pilares principais o cuidado dos usuarios, a atención ás familias e os dereitos dos traballadores. O Goberno pedimoslle que neste novo período fagan un seguimento da nova empresa e que vele polo bo funcionamento tanto para os usuarios como as traballadoras do servizo. Que se eviten erros como non solicitar no pasado contrato a prórroga en tempo e en forma cando se estaba finalizando o seu período e dando a situación á empresa subir o prezo hora tendo que asumir este sobrecosto ao Concello. E, por último, unha vez máis insistimos que os concellos non deberían asumir estes costes de competencias de atención primaria e dependencia que son responsabilidade da Xunta de Galicia. Debería ser esta administración a que asuma o coste total do servicio e non só a metade como se fai ata o día de hoxe, liberando os concellos dunha importante carga económica e poderla invertir noutras necesidades. Sen máis, esta proposta de adxudicación, o noso voto será favorable. Gracias. Gracias, Alberto. Ten a palabra Sara de novo. Bueno, moitas gracias por ese voto a favor dos dous partidos. Nada, decirlle, Victoria, non se preocupen porque nós vamos a estar superpendientes de que o cambio dunha empresa por outra se faga de xeito impecable. De feito, xa nos reunimos coa empresa, como lles dicen, van a estar as dúas coordinadoras da empresa agora ao principio nun despacho municipal para que a coordinación coas auxiliares sexa tamén supervisada por Loli. Polo tanto, vamos a estar exixindo que as cousas se fagan o 100% ben. En principio, os sindicatos están informados de todo iso, os sindicatos, sempre recibimos os sindicatos cando así o demandan, e ademais eu teño contacto con eles a menudo, o sea, non hai ningún problema nese sentido. Pero, bueno, tamén recalcar, di vostede que a Xunta, bueno, xa o falou Feli antes, non? Que non se fai cargo das súas competencias. Eu, a verdad, que lles invitaría a presentar unha moción conxunta e exixirlle ao Goberno Central que sí que se faga cargo das súas competencias, porque lles vou a dar uns datos. Este ano en Galicia investiuse en dependencia máis de 600 millóns de euros, dos que aproximadamente o 70% son das propias arcas autonómicas e o 30% da Administración Xeral do Estado. Non sei se saben que no ano 2023 o Goberno Central invertía o 40%. No 2024 baixou o 34,9%, en este 2025 o 30%. O sea, se seguimos así, dentro de nada o Goberno Central vai a ser cero o que aporte. Polo tanto, lles invito, queda aí encima da mesa, que lles invito a exixirlle ao Goberno Central máis implicación e así, o mellor, a Xunta podría destinar máis cartos ao SAF, neste caso, que é o que estamos a falar. Nada máis, moitas gracias. Pois nada, vamos a proceder á votación, que este é un dos contratos, é o contrato máis importante que ten o Concello de Mos. E importante non só polo importe, sino polo que supón, pola cantidad de personas. Había unha segunda, que non sei se queren usar. Segunda. Pensei que estábamos na segunda. Sí, pois teñen a palabra. Recalcar que o que incidimos na quenda anterior é que quen tería que prestar este servicio na súa totalidade, quen tería que ter un servizo pois propio, con persoal propio, é a Xunta de Galicia, porque é unha competencia da Xunta de Galicia, que despois se lle poida reclamar ao Goberno Central financiamento é unha cuestión posterior, pero quen ten e quen tería que facelo con persoal propio, que é a maneira de que se xestione ben, porque ao final facer a xestión dun servizo onde hai moitos usuarios, onde hai moitas traballadoras con circunstancias que se collen unha baixa de días, de horas, eses usuarios teñen que ser atendidos, polo tanto ten que haber outro persoal que se faga cargo deses usuarios. É moi complicado, pero se o fai a administración con persoal propio, igual que atende os hospitais, por exemplo, sería moito máis doado. E, polo tanto, non tería que estar o Concello licitando un contrato, facendo unha valoración de costes, facendo unha valoración dos pregos, tanto técnicos como administrativos, que ao final Loli está dedicando un tempo incrible
a facer todos estes pregos, a facer todas estas cuestións administrativas, a revisar a execución dese contrato, tempo que lle podería estar dedicando a veciñanza que o precisa directamente, e despois poderíaselle reclamar á Administración Central máis fondos. Pero é que o Concello non ten que licitar ese contrato e non é quen ten que estar revisando a execución do contrato. A iso nos referíamos. Gracias. Gustavo e Alberto? No. Sara? Simplemente añadir que di vostede despois de, entón aí é cando lle pediríamos, non Victoria, léase a Lei 39/2006, donde di que as competencias son o 50%. De momento o Goberno Central está aportando o 30%, o sea, unha vergoña. Nada máis. Bueno, procedemos á votación. Entonces, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, que é unha moción do Partido Popular con motivo do día 8M. Ten a palabra, foi a comisión? Dictaminada favorablemente en comisión informativa do pasado mércores. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular e concelleiro de Igualdade. Bo día a todos. Como cada 8 de marzo conmemoramos o Día Internacional das Mulleres, unha data instaurada por primeira vez fai 50 anos pola Organización das Nacións Unidas. Este 2025, 8 de marzo, cobra especial relevancia xa que se cumpren 30 anos da Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, o plan para promover os dereitos das mulleres e as nenas en todo o mundo. Neste sentido, e recoñecendo que a situación avanzou nos distintos ámbitos da sociedade, os progresos non foron homoxéneos e por iso persisten as desigualdades entre mulleres e homes e sigue habendo obstáculos que supoñen consecuencias negativas a todos os niveis. Os poderes públicos teñen a obriga de adoptar políticas desenvolvidas baixo a transversalidade de xénero coas que facer real a igualdade económica, social e cultural e así conseguir unha sociedade máis democrática, máis xusta, solidaria e igualitaria. Nesas políticas públicas son prioritarias medidas coas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra as mulleres e nenas, ademais de suprimir todas as barreiras de xénero que imposibilitan a igualdade real e efectiva. A máis inhumana das discriminacións, por suposto, os asesinatos por violencia de xénero, contra a que debemos seguir loitando conxuntamente hasta a súa erradicación, ningunha máis. Na actualidade, as mulleres e as nenas seguen atopándose con barreiras de xénero en diferentes eidos da sociedade, como, por exemplo, o emprego, o ascenso cara a posicións de liderado nas organizacións. Por iso, e aínda que Galicia é un dos lugares de España con máis mulleres en postos directivos, é certo que en todos os países do mundo queda moito por avanzar para que as mulleres poidan desenvolver carreiras duradeiras e seguir rachando cos teitos de cristal. Neste punto é importante salientar a necesidade de seguir avanzando en materia de conciliación e corresponsabilidade para que ser nai ou ter unha persoa dependente ao cargo non supoña un perxuicio por razón de xénero. De mesmo xeito, continúan existindo estereotipos de xénero no eido laboral con sectores masculinizados, algo para o que é imprescindible seguir amosando referentes femininos en eidos nos que históricamente se presupuxo non estar destinados para as mulleres, porque aínda que o acceso delas á educación superior é cada vez maior, seguen a existir fendas en áreas específicas. As rapazas continúan adoptando por ramas como ciencias da saúde, vencelladas aos cuidados, mentras que nas disciplinas técnicas, como enxeñerías ou matemáticas, a presenza sigue a ser menor. Isto ten consecuencias no mercado laboral, as mulleres a non elixir estudios STEM non ocupan espazos laborais nos sectores nos que as condicións económicas son superiores á media. É imprescindible ser firmes nos dereitos e liberdades das mulleres, condenar calquer comentario ou acción machista ou sexista que poida supoñer un paso atrás no avance cara a unha sociedade libre de discriminacións e desigualdades polo feito de ser mulleres ou nenas. Hai exemplos moi claros de que estas situacións aínda pasan. Moi recentemente, unha organización sindical difundiu un cartel de crítica á consellera de Política Social e Igualdade cun indubidable carácter machista e sexista. Por isto, desde o Partido Popular, seguimos pedindo unha rectificación ao cartaz e unha condena de todos os grupos políticos. Por tanto, vemos claro e preciso seguir apostando por accións de sensibilización e de reflexión nos que a sociedade e, sobre todo, a xente moza como xeración do presente e do futuro sexa consciente das limitacións e das discriminacións que siguen a existir hoxe en día. Por todo isto, traemos a exposición estes puntos ao pleno.
Expresar o seu total rexeitamento a calquer tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia polo feito de ser muller, impulsar iniciativas para visibilizar e pôr en valor a traxectoria de mulleres referentes da contorna en diversos ámbitos, especialmente naqueles máis masculinizados, solicitar financiamento á Xunta de Galicia e ao Goberno Central para impulsar actividades que favorezan a corresponsabilidade e a conciliación, promover campañas de sensibilización accesibles a toda a poboación en materia de igualdade, na que se busque, entre outros aspectos, erradicar a lenguaxe sexista. Instar a Xunta de Galicia a reforzar as políticas en prol de igualdade, ampliar as accións para promover a corresponsabilidade familiar, achegar máis financiamento aos concellos para desenvolver programas de conciliación para facilitar a vida familiar e laboral e que permitan, tanto que mulleres como homes, desenvolvan a súa carreira profesional en igualdade de condicións, facilitar máis ferramentas aos centros de información á muller, impulsar a presenza de mulleres en sectores empresariais que son tradicionalmente ocupados por homes, así como os postos de liderado, ao mesmo tempo que promover a inclusión de nenas e rapazas en estudios STEM, fomentar a formación e a capacitación de mulleres novas para a adquisición de habilidades en ámbitos como científico ou tecnolóxico e impulsar o emprendemento feminino en sectores como rural e en de mulleres de maior idade. Instar ao Goberno de España a aumentar o orzamento de servicios de programas destinados á promoción de igualdade e ao fomento da corresponsabilidade, a chegar máis financiamento ás medidas postas en marcha en Galicia que garanten a conciliación das fillas e fillos e, por tanto, facilitan a igualdade laboral, fomentar a participación efectiva das mulleres na toma de decisións, observar o cumprimento de non discriminación por razón de sexo, sexan directas ou indirectas, e especial as derivadas da maternidade e asunción das obrigas familiares e o Estado civil. Reforzar a protección das mulleres fronte aos contenidos sexistas difundidos a través das tecnoloxías de información e da comunicación que supoñan intromisións ilexítimas no dereito fundamental á intimidade persoal ou familiar ou á propia imaxe das mulleres. E, por último, atender a demanda do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e da Xunta de Galicia para a creación de 5 novos xulgados exclusivos contra a violencia de xénero en Ourense, Santiago, Lugo, Pontevedra e Ferrol. Moitas grazas. Gracias, Leo. Ten a palabra Victoria. Gracias. Avanzar xa que imos a votar a favor da moción, que temos dúas enmendas, pero sí que o contido, o que se está a pedir, é razoable, é xusto, o argumentario, pois é a problemática existente, se pode incidir máis, se pode ser máis exhaustivo, pero o que se está a pedir, pois considerámoslo que sí que merece un voto favorable. O que sí, tamén queremos dicir que as mocións están ben como declaracións de intencións, pero que despois todas as administracións, ademais de apoiar estas mocións, teñen que levar á práctica esas cuestións que se están a aprobar. Hai que poñer en marcha as actividades que se están a aprobar, hai que dotar de orzamentos para que teñamos posibilidades de facer esas medidas. Unha cuestión que tamén queremos incidir no feito de que dixe na moción que hai que se debe de producir un rechazo ante as declaracións machistas fronte ao cartaz que se fixo sobre a conselleira de Política Social. É certo, non estivo ben o cartaz, non se pode mesturar e atribuirlle cuestións de estereotipo de xénero a unha muller polo seu partido, é certo. Hubo referentes que non son da dereita que sí que o trasladaron, pero que isto que se está a pedir nesta moción temos que trasladarlo e temos que ser respetar unha igualdade de trato para todos, neste caso para todas as dirixentes e para todas as representantes de todos os partidos, porque fai uns anos un alcalde do Partido Popular dixo sobre naquel momento a presidenta da Deputación de Pontevedra que ela era a chacha para todo de Abel Caballero. Isto legalmente, penalmente está condeado, pero ese tipo de declaracións, nese momento o Partido Popular non cuestionou esas declaracións. Nos recoñecemos que ese cartaz sobre a conselleira non está ben, non se poden utilizar eses estereotipos, pero tamén pedimos que
exixan ese mesmo trato para as responsables de outros partidos. Pedimos ese mismo trato para todos. E tamén, pois, nós aquí neste pleno, persoalmente, eu intento respetalas a todas, eu intento ser educada con todas, e, pois, pediría tamén o mesmo para min. Xa o dixen noutras ocasións, comentarios como dicir que son un floreiro non é respetarme a min como muller. Entonces, está ben que pidamos estas cousas nunha moción, pero tamén temos que leválo á práctica. E temos que respetar as mulleres de outros partidos igual que queremos que nos respeten a nós. Outra cuestión que se está a dicir, se está a pedir, é incidir nos postos de traballo de sectores masculinizados. O acto do 8M foi en torno ás mestras, un sector que non é masculinizado porque son a meirande parte mulleres. Trúxose aquí a mulleres de diferentes centros e trúxose tamén a mulleres de 2 centros privados que non dubidamos da implicación ca educación, pero son 2 centros privados que ao final é un negocio, é unha empresa que buscan ver polo seu negocio como calquera outro, igual que quen ten unha empresa do que sexa, pero non se lles tratou a todas por igual. A estas 2 mulleres que lles entregaron os premios foron a concelleira e a alcaldesa, mentras o resto foron compañeiras. Pode parecer unha cuestión menor, pero ao final os responsables políticos quen lle están dando o agasallo, o recoñecemento, quen lle están entregando ese detalle, é xusto a esas persoas que non están traballando na educación pública. As enmendas que presentamos son 2. A primeira é pedirlle á Xunta de Galicia que cree unha Consellería de Igualdade, porque ahora mismo está a igualdade na mesma área que política social. Consideramos que deben de haber 2 áreas diferenciadas para garantizar que a igualdade entre mulleres e homes sexa un eixo vertebrador das políticas do goberno galego tamén, e se dedicará... Ten que rematar porque deixelle 30 segundos máis igual que a Leo. Ten a palabra ahora Gustavo. Bo día a todas e todos. Hoxe traedes unha moción sobre o 8M con 16 puntos de solicitudes tanto a Xunta como ao Goberno de España como incluso a vos mesmos. O sorprendente é que facedes unha defensa da mesma moi rotunda, cousa da que me alegro. Pero, por desgracia, é un novo brindis ao sol. E antes de que vos ofendades, comecedes a dicir que a bandeira feminista non é nosa, que de todos os que queiran coller, voume explicar, porque este grupo ten a mala costumbre de argumentar o que di e de facer as cousas con claro obxectivo, con unha clara convención. En primeiro lugar, decimos que é un brindis ao sol porque as peticións que facedes, impulsar a presenza das mulleres, reforzar as políticas en prol da igualdade, fomentar a participación efectiva, son moi necesarias, efectivamente, pero a pregunta clásica que facemos é, dende este grupo municipal, sempre onde está o financiamento para facer todo isto, porque as cousas non se poden facer sin cartos. Pero que, ademais, se solicita nesta moción financiamento á Xunta para achegar as ferramentas, financiar os concellos. E nos orzamentos aprobados pola Xunta, o investimento neste eido apenas variou. Non ten ningún sentido que vos pidades a vos mesmos máis financiamento e apenas uns meses despois de aprobar os orzamentos da Xunta non se reflexe neles. Ou que pasa, como 8M foi despois de aprobalos, estas necesidades van a ser para os orzamentos do ano que ven. En segundo lugar, creo que o argumento que menos vos vai a gustar é que o voso partido non fai o que predica. Porque todo o que pedides é importante, repito, é moi importante e moi necesario. Fomentar a participación da muller na toma de decisións, impulsar a presenza das mulleres en postos de
liderazgo, impulsar o empoderamento femenino, reforzar a protección das mulleres fronte a contidos sexistas, e mentres pedides isto na moción, Feijóo, o voso portavoz do Estado español, fai declaracións como esta. Hai que reivindicar el feminismo de verdad, por el que lucharon nuestras abuelas y madres. El feminismo de verdad. Gustaríame saber cal é. Non estou segura de a que feminismo se refire o Partido Popular con esta frase. As mulleres que quedaban na casa cuidando os fillos, sen traballar ou incluso traballando e que precisaban do control do seu marido para calquera tipo de xestión? Ou pola contra se refire ás mulleres como as sufraxistas que en 1910 en Inglaterra queimaban fábricas, cortaban as liñas de teléfono e incluso prendían lume as casas dos políticos? Ou as traballadoras dos Estados Unidos no 1912 que estiveron meses manifestándose, queimando maquinaria para conseguir melloras laborais? Porque claro, si se refiren a estas últimas, estamos de acordo con el, pero pola contra, si se refiren ás primeiras, dende logo, iso non é feminismo. Tamén declaracións do señor Feijóo cando se dirixe a outras mulleres políticas como a portavoz do Bloque, indicando que debe de estar moi necesitada. Ou mesmos que pactan con partidos negacionistas e acollen cargos públicos a homes condenados por violencia machista ou que negan os dereitos das mulleres trans, ou incluso cando a Xunta dilapida o sistema de coidados. Podo seguir cun largo etcétera, porque xa digo, o que estade solicitando é completamente lícito e necesario, pero é que o papel aguanta todas as palabras, pero neste caso lévase vendo dende hai moitos anos en todas as mocións que se le van presentando do 8M que non garante o cumplimento. Con todo, este grupo non vai a rexeitar esta moción. Gracias. Leo. Ben, voume referir ao que comentaba antes do acto do 8M, porque, bueno, como sacou, non tiña previsto que se falara disto, o entregar, bueno, todas as que estaban ali eran mulleres que foron pioneiras no seu momento ou racharon moitísimos cousas que non estaban nese momento pensadas para mulleres ou que se encontraron con situacións que foron as primeiras en moitos deses campos, como son estas dúas personas que nos anos 60, 70 crearon dous colexios, como que pode emprender calquera empresa e ser unha muller emprendedora e non ten sentido o que está dicindo. Eso todo o tema da entrega dos obsequios se falaron con elas antes, no caso, por exemplo, dun delas quería que lle entregaran unha exalumna e unha das compañeras da corporación é unha exalumna. Non ten sentido. Se me hubieran preguntado un pouco sobre o tema, pois a mellor eu era contestado antes. Pero, en fin, antes falaba tamén das achegas da Xunta. Nos, o ano pasado, fomos un dos dous concellos de toda Galicia que chegou ao tope dos 135.000 euros do plan corresponsables. Se lle pregunto que se fixemos do plan corresponsables, sábeme decir o que fixemos dentro do plan corresponsables? Non teñen idea. Eu nunca lle chamei muller florero, si que lle chamo concelleira ausente, porque non está nin se entera. Vale, eso por un lado. E despois, con respecto ao BNG, nos traemos unha moción que creemos que temos que solicitar a todas as administracións. A nosa moción tamén está feita desde o noso propio partido, exigencias que nos fan os nosos propios compañeiros e que queremos levar adiante, as trasladamos tanto ao propio Concello como á Xunta como ao Goberno Central. E para nós, son medidas que creemos que se pode levar a cabo. Hai un firme compromiso tanto deste grupo de goberno xa nas anteriores legislaturas ca miña compañera Sara, con esta alcaldesa, en abandeirar, en defender e estar no prol da igualdade. E aí nos van a topar. Non vamos a entrar nesa batalla de o que dixo o presidente Feijóo dixo de decir, porque se entramos niso, pois igual hai que deixarse de dar golpes no peito, como dice Gustavo. Moitas gracias. Victoria. Non dixen que vostede me dixeran me chamase floreiro, non me referín a vostede. En relación a concelleira ausente, como xa ven sendo habitual tamén nesta ocasión, para a sorpresa de todos, é unha cuestión que nos critican, que non estamos, ou que non nos enteramos, ou que non sabemos. E non temos que demostrarlle a vostede o que os nosos coñecementos. Nos estamos aquí para defender a veciñanza e para trasladar a voz de toda a veciñanza. As enmendas que propoñemos é, como dicía, crear unha Consellería de Igualdade que garantice a igualdade entre mulleres e homes, que sexa un eido vertebrador
das políticas do Goberno galego e se dedicará de xeito especializado á defensa e promoción dos dereitos das mulleres en Galicia, coordinando toda a acción do Goberno galego en materia de igualdade. E tamén solicitamos a creación do Instituto Galego da Muller, neste caso en Galicia. Imos votar a favor, aínda que consideramos que estas dúas entidades pois estaría ben telas na nosa comunidade. Gracias. Gracias. Sara. Sí, para fechar, bueno, xa que nos comenta o de crear unha nova Consellería de Igualdade, hai uns fitos que fixo este partido a nivel autonómico, como pode ser o primeiro Plan Galego de Igualdade no ámbito educativo, a constitución do Observatorio Galego contra a Discriminación por Orientación Sexual e Identidade de Xénero, a Lei 1321, coñecida como Ángeles Alvariño para a Igualdade no ámbito real e universitario de investigación, a aprobación do 8º Plan Estratégico de Igualdade e de Oportunidade entre Mulleres e Homes, dotado con case 1.000 millóns de euros, a gratuidade das escolas infantís, a aprobación do 2º Plan Galego de Benestar Laboral e Conciliación con máis de 1.100 millóns de euros, ou a aprobación da nova Lei de Igualdade. E nos piden a Consellería de Igualdade o partido que creou a Lei do solo sí e sí, que temos, como dice a nosa alcaldesa, datos do ano 2022, que son 1.450 rebaixas de penas e 126 escarcelacións. A súa cara é a cara da contestación, non me ten que dicir nada máis. E, por outro lado, dicir o BNG, que antes se me olvidaba, que son os presupostos máis altos en igualdade da Xunta de Galicia, cun 30% máis en axuda aos concellos, 5,8 millóns de axudas aos CIN, 84 CIN para 200 concellos, e un 30% máis en emprendemento femenino. Entón, non me poden dicir que non se fixeron subas nin aumento de orzamento. Muchísimas gracias. Gracias, Leo. Pois mira, chegou o momento de que non había tido a oportunidade de darche a noraboa así coa corporación en público polo 8M, porque foi un gran acto poñer en valor a figura das mestras. E agora, pois que se trae aquí este tema sin querer, pois eu digo que estou tan contenta con haber feito esa homenaxe as mulleres rurais que estaban dando clase no rural, as mulleres que facían na súa casa esa labor, pero tamén as mulleres que tiveron o valor no ano 68 de poñer en marcha e fundar unha escolemos, que hoxe é un referente en Galicia. Sexa privado, non sexa privado. E do que se está falando aquí non é de escola de educación privada ou pública. Se está falando de que o Concello de Mos quixo homenaxear as mulleres en materia de educación, en materia de innovación, en materia de valentía, como é unha muller que pon en marcha en Mos un colexio británico. E iso non é fruto da casualidade. Eu estou moi orgullosa de que en Mos teñamos estas 5 maravillosas escolas da Xunta de Galicia, as escolas infantís, pero tamén estou moi orgullosa de estar en un territorio onde está o Colexio Británico único da provincia, onde está o Colexio Los Sauces, que acaba de cumplir 30 anos, e onde está o Colexio Lar. Estou moi orgullosa e non o vou ocultar. E, polo tanto, hai dúas mulleres, que son Marisol Pombo e Carmen Vázquez, que son fundadoras, con todo o que eso supón, de esas escolas. E vostede intenta afealo aquí, pois eu saco todo o peito do mundo como muller de Mos de poder falar de isto. E eu entreguei un detalle a Carmen e Julia entregou un detalle a Marisol. Non creo que vostede poida decir o que lle vou a decir eu agora. As coñecía a todas menos a unha, pero bastante. Vostede non sei a cantas coñecería. Igual algunha lle deu clase e esa a coñece. Eso significa que non haber estudiado en Mos e decir que as coñecía a todas menos a unha e que algún papel de alcaldesa fago, non? E de veciña de Mos. Porque as coñecía todas menos a unha, pero moito, E entonces, pois efectivamente, me parecía que se entre todas tiñamos que entre todas distribuir a entrega, pois me pareceu pois que realmente a miña relación con Carmen podía ser a máis diferente. Por que? E non me corto en decilo aquí, pois porque eu parín unha filla e 9 anos e cando tuven que escolarizala, pois a escolaricei ali. E me pareceu pois que era un síntoma de cariño, igual que Julia, que estudiou no Colegio Lar. Cal é o problema? Pois entreguei a directora do cole da miña filla e ela, pois, a directora do cole ou a fundadora de... Quer dizer,
Onde está o feo desto? Si é maravilloso. Pero eu estuve contentísima e departindo con todas elas. Eu recordo a Balbi, a doña Balbi, que lle chamaban, e que Balbi, pois que era unha mestra de petelos, que José Luis, o seu difunto marido, foi o mestre de Mos, que as súas fillas, porque vivían en Mos, a pesar de que eu non estudiei en ese cole, pero estiven sempre na miña infancia e adolescencia, é dicir, se o maravilloso desto non é quen entregue ou deixe de entregar, é do orgullo que sentimos por esas 11 mulleres. Mire, eu dixen hoxe que vostede non se enteraba, e o repito, pero te podo decir a Gustavo. Eu trato a igual a vostede que a Gustavo. Eu creo que... É dicir, oye, é que aquí se dicen cousas que a veces a un non lle gustan, pero non porque vostede sea unha muller. É dicir, entonces se siente ofendida é justamente o punto. Pois o mismo, lle podo decir a él que un florero non cadraría, pero pode cadrar. Pode cadrar, é dicir... Mire, Sara, voulle puntualizar sobre unha cousa. Financiamento, claro que queremos todo o financiamento do mundo, pero mire, eso que vostede quixo retorcer aquí de o meu presidente, orgullosísima del, do meu partido, do feminismo de verdad, sabe o que quixo decir o meu presidente? E espero que pronto sexa tamén o seu presidente, porque será o presidente de España. O que quixo decir co feminismo de verdad é que aquí non vale o feminismo de pancarta, aquí non vale o feminismo de manifestación, aquí non vale ese feminismo das esquerdas, que dicen que son os feministas eles, e resulta que son os do caso Ábalos, Jéssica, e non digo máis. E resulta que son os de Monedero, Errejón, e non digo máis. E resulta que son os que han duplicado as agresións sexuales con penetración, que xa o dixen aquí, máis de 5.000 agresións sexuales con penetración. O doble de cando gobernaba as dereitas. Ese é o feminismo de verdad? Ese é o feminismo que decía o meu compañeiro, o que escarcela os agresores, os que rebaixa a pena dos agresores? Acabamos de ver o da Manada aí recentemente unha semana. Non lle parece lamentable? Pois o que dice o meu presidente, efectivamente, é que ese non é o feminismo de verdad, o que vostedes queren coller a bandeira. Moitas gracias. Procedemos á votación. Entendo que rechazan as nosas enmendas, porque non nos avisaron, non nos dixeron nada. Sí, procedemos á votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Queda aprobada por unha... Sí. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Se abstén o BNG e os demais votamos a favor. Queda aprobada por maioría. E agora pasamos á moción do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a aprobación por lei e a posta en marcha dunha valedora de igualdade. Ten a palabra... Bueno, foi a comisión, non? Ditaminada na pasada comisión informativa do mércores. Ten a palabra o BNG. Sara. Como todas e todos sabemos, o pasado 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, en este inicio de ano, máis que nunca, pódese ver o feminismo é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e ao avance das posicións máis reaccionarias e, por suposto, das posicións fascistas que dun tempo esta parte están collendo forza ao longo do planeta. Na última década, a forza do machismo fixo que se a forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos nun proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrógradas no ámbito social ou institucional con consecuencias que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a existencia da violencia machista que ameaza as nosas vidas. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fortes fendas existentes entre homes e mulleres. Pese ao aumento da poboación femenina ocupada, pola contra, a fenda salarial aumentou e continuouse cunha sobrerepresentación da muller nos tramos e traballos de menores ingresos que coinciden sempre co sector servicios e de cuidado e unha maior precariedade dos contratos. E pola contra, existe unha infrapresenza da muller nos postos de maiores ingresos. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que non se cumpren na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de que se muden e actualicen as ferramentas para facelos efectivos. Para isto, con esta moción, propoñemos a creación dunha valedoría de igualdade como órgano de defensa cidadá
fronte a situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero, con funcións de investigación, asesoramento, mediación, elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. De maneira específica, faise preciso abordar esta cuestión no sector privado, toda vez que para as desigualdades frente ás administracións actúan as valedorías do pobo. Non existe para o ámbito privado unha autoridade independente e análoga que actúe frente a estas desigualdades. Por iso é necesaria unha valedoría de igualdade entendida como autoridade independente que asesore e asista a cidadanía diante das posibles situacións de discriminación por razón de xénero que se produzan no sector privado, así como promover as vías de negociación e recomendacións que poñan fin a situacións de discriminación. Por iso, na presente moción solicitamos os seguintes acordos. A Corporación Municipal do Concello de Mos, que reafirma o seu compromiso coa loita feminista e apoio ás movilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base, que a Corporación Municipal do Concello de Mos demande á Xunta de Galicia o impulso dun proceso con ampla participación social e institucional para a aprobación por lei antes do remate do 2025 dunha valedoría de igualdade nos termos antes indicados. E como non pode ser de outra maneira, existen no Concello temas moi importantes que hai que abordar con respecto á igualdade e ao feminismo. Este grupo, ademais, solicita ao Goberno municipal, como xa se fixo outras veces, aumentar a partida orzamentaria dos orzamentos do 2025 que se acaban de aprobar, pero esta moción se presentou con anterioridade, en materia de igualdade do CIM, a creación da RPT ao posto de directora do CIM e regularizar a situación laboral das traballadoras do CIM, da abogada e da psicóloga. Con isto, agardamos que votedes a favor da moción. Gracias, Sara. Partido Socialista, Partido Popular. Ben, como a moción é similar a que presentaron no 25 e pedindo no punto 1, 3, 4 e 5, como xa comentamos nesa cuestión, estamos totalmente comprometidos, como xa son as nosas accións e todo o que estamos promovendo para erradicar calquer tipo de violencia machista e de promoción da igualdade, estaremos a favor e ao lado de todos estes grupos que se manifesten e que reclamen estes dereitos. Despois, a partida do Concello para nos orzamentos para a igualdade do CIN sí que se subiu, ademais de que temos unha subvención de 44.000 euros para o novo acceso e a mellora. E o posto na RPT da directora e os dous postos das traballadoras xa están no borrador que temos pendente a reunión ca mesa de sindicatos do Concello para leválo adiante, o sea que son puntos que xa estamos a traballar neles, non vamos a estar en contra diso. Si que a valedoría de igualdade que propoñen, o certo é que na lei que se aprobou no 2023, que por certo vostedes xa estiveron, xa contén que a valedora, no que se trata concretamente que a institución asínase as competencias para velar pola igualdade de trato e oportunidade entre mulleres e homes e pola erradicación da discriminación por razón de sexo, ademais de que xa estes corresponden á propia valedora do pobo, que, por exemplo, para que se iba de exemplo, xa se transmitiu e trasladou o seu apoio á conselleira pola súa condena nesta campaña sindical da CIGA, que aproveito aquí, se queren condeala públicamente, teñen toda a oportunidade. Máis nada. Entón, algunha intervención máis? Sí. Nada, moi brevemente, agradezo que apoien a moción. Con respecto ás peticións que se fai ao Concello, se indica que se subiu o orzamento para o CIM, a realidade que non, continúa sendo en 28.000 euros, e agora non me equivoco. O que sí se rexeitou por parte do Partido Popular aquí hoxe a emenda que presentou o BNG para aumentar esta partida orzamentaria aos 45.000 euros. Iso sí que foi rexeitado por vostedes. Con respecto tanto a RPT como aos traballadores do CIM, empezando pola RPT, lévase casi 2 anos para a súa aprobación. Cada vez que se presenta unha moción na que se solicita isto, se di que se está traballando niso, pero que ademais no relativo ás traballadoras do CIM, tanto a abogada como a psicóloga, é unha situación moi grave, porque levan dende o 2022, se non me equivoco, o teño aquí anotado, dende setembro do 2022 sin contrato, cos seus contratos completamente regulares e continúan prestando servicio. Polo tanto, e xa para finalizar,
quero decir unha última frase de peche de moción, porque penso que é importante pechala dicindo que a loita feminista cada día é máis importante. E máis con situacións políticas a situación política mundial que estamos a vivir, onde as forzas da ultradereita e os seus aliados non só negan a existencia de desigualdades entre mulleres e homes, senón que as súas políticas se basean na eliminación dos dereitos que dende hai anos o feminismo está conseguindo. Non nos dan tregua, pero seguiremos loitando hasta que sexamos libres. Gracias, Sara. Sí, quería terminar. Sí. Na partida de igualdade, que ven reflejada, piden que se subieron 4.000 euros, de 8 a 12.000, bueno, en dúas partidas que hemos dividido en dous, pero me dá moita mágoa que non aproveiten a moción para, xa que vamos a votar a favor, quería mirar isto noutra situación que fora tan concreto, para que digan que sempre facemos o que nos dicen desde Santiago, e aquí en outros concellos sei que lle votaron en contra, e nós con esta iniciativa de estar sempre xuntos en materia de igualdade, que queremos estar a favor, vamos a votar a favor. Pero me parece moi grave o que viviu a conselleira de Política Social, me pareceu ainda máis grave o que estuvo a vir a conselleira de Medio Ambiente con escrache, onde se lle dixo Ángeles veciña, ti tamén tes familia, e había ex concelleiros do BNG, simpatizantes do BNG, e o cartaz que usaron vostedes para 8M, donde a diseñadora dixo le daría de hostias a Ayuso hasta en el carné de identidad, le agarraría por los pelos, es una escualidad. Así que os dos golpes do peito é bastante de vos. Moitísimas gracias. Estos son os feministas de esquerda, os de pancarta. Non somos os feministas de verdad. Procedemos á votación da moción. Votos a favor? Sí. Se interviu teño que... Sí. Vale. Dende o BNG bueno, me quedei agora. Dende o BNG sempre vamos a estar en contra de calquera tipo de movimento que atente contra a dignidade das mulleres, tanto por escrito, tanto con cartaces, como calquera tipo de acto, veña do partido que veña, porque o machismo está en todas partes, é o xerme da sociedade que é o que hai que cambiar. E, dende logo, non todas as persoas pensan iguais estando no partido que estén, pero dende o BNG, eu, personalmente, estamos en contra de calquera acto machista. Gracias. Procedemos entón á votación. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Procedemos entón a rogos e preguntas. Ten a palabra o Partido Socialista. Bo día a todos e todas. Queríamos comezar cunha problemática en Puxeiros, na rotonda que está a continuación da avenida de Puxeiros, porque a veciñanza nos trasladou que cando subes pola avenida de Puxeiros e te accedes á rotonda abaixo, máis grande, na incorporación hai un arbusto na mediana un pouco alto que creo que dificulta. Na mediana, cando te incorporas, que ves hacia Puxeiros, hai un arbusto un pouco alto que dificulta un pouco a visibilidade a hora de incorporarse na rotonda. Entón, pois sería bo ver de reducilo, baixalo, eliminalo ou ver como se pode solucionar iso. Vale, quería continuar falando da infraestructura, infraestructura que se fixo en San Luterio, que, parece que en vez de ir para diante vamos para atrás. Ahora, facendo esa infraestructura, non se pode utilizar o torreiro de San Luterio para aparcar os vehículos, en horas puntas non se pode pasar, os coches aparcan dun lado e do outro desa carretera, e queremos que se busque unha solución máis aló de multar a veciñanza, porque o que está facendo é multando a veciñanza en esa gran infraestructura que o que fixo é dificultar a circulación. Efectivamente.
A infraestructura se fixo para poñer por riba de todas as persoas, efectivamente. Se quixo retirar o tráfico de aparcadoiro, o sea, os veciños da zona se queixaban durante anos das gabarras aparcadas, de que aquilo era unha desfeita. Entonces, bueno, pues ya se había asfaltado 2 veces porque estaba o asfalto deteriorado precisamente do aparcadoiro que significaba de camións, e quixemos transformar un espazo de aparcadoiro de camións en un espazo para as persoas. E o torreiro de San Eleuterio non é para aparcar coches, é para que a xente disfrute del. E tamén, pois ese trozo de carretera pois que eleva, é unha zona urbana donde se está construindo en breve a vivenda pública, donde hai vivenda pública e donde vamos a construir máis vivenda pública. E aí hai un campo de fútbol, hai unha escola infantil, e que non pode ser que se prioricen os vehículos e que vayan a velocidade que pretenden ir. E, polo tanto, o que se fixo foi unha obra donde se priorizan as persoas. Moi ben, pero é certo que... Mire unha cousa. Vostede fixo a pregunta, isto non é un debate, o debate rematou hai un momento. Vostede fixo a pregunta e eu lle contestei. E lle estou contestando e termino. E, polo tanto, os vehículos que aparquen mal, a policía, pois a veces os sanciona porque non se pode aparcar ali. E non teño nada máis que decirlle. Máis preguntas. Vale, pois solucionen iso, por favor. Por último, na carretera de Generoso Domínguez, a que vai de Cela a Tameiga, se encontran a veces os camións dando volta porque collen dirección Cela en lugar de coller dirección Tameiga. Se encontran pois dando volta no medio da carretera, ali debaixo da ponte ou tal. Entón nós pedimos que despois de Galpi, que é a última empresa que hai en esa carretera, pois que se poña unha señal de prohibido camións pesados para que os camións non vayan hacia Cela e teñan que dar a volta no medio do camiño. Gracias. Veñega. Ben, 3 cuestións. Responderon as preguntas pendientes? Non. Aí suiba xa... Xa lle adiantei eu. Xa adiantou vostede. Xa cumple un ano, concelleira de Facenda, cumple un ano das preguntas sin responder. Para este pleno, xa se comentou aí atrás sobre a Alfacuca, fixeronse unhas obras, que se vai a facer a partir de agora e se se vai a facer algunha intervención máis aí. Vale, ten a palabra a Laura, que lle responde. A ver, hola. Bueno, pues se hicieron unas obras de limpieza y de mejora de la accesibilidad y ahora se volvió a solicitar a Gader una mejora de la seguridad y sobre todo para mejorar los servicios, ¿vale? Se va a hacer una fosa séptica y se va a condicionar aquello de manera definitiva para que empiecen a hacerse ya actividades a lo largo de este año. Manexades algún plazo? Para que remate todo, digo. Este ano entendemos que a 15 de novembro, porque o normal de cando se firman os convenios, estamos enviando a documentación que a 15 de novembro este todo rematado, si todo vai ben. Vale, gracias. Tamén para a concelleira, bueno, para o goberno e a concelleira de Medio Ambiente en particular, a recollida de lixo está sendo deficiente en varios puntos do concello, sobre todo nas zonas rurais. Non se cambiaron os colectores, como así se preveía no contrato, e tampouco se están limpando. A ver, me consta que se cambiaron los colectores o los contenedores en todos aquellos recorridos que aconsejaban el cambio, ¿vale? Hay en algunos casos que debido a la estrechez de las vías o a cuestas pronunciadas, el camión grande no puede acceder. Entonces, se tuvieron que mantener algunos recorridos con el contenedor de carga trasera y no se cambió al de carga lateral. En cuanto a la limpieza de los contenedores, tengo constancia de que se han realizado limpieza en este último mes, sobre todo después de las fiestas, en el mes de febrero. Y bueno, pero no obstante estaré pendiente para que eso pues no se intensifique o que se haga mejor, pero bueno, tengo constancia porque así me lo envían, de la limpieza de los contenedores. Ben, por último,
Teño dúas, pero tengo que escoller unha, porque é a terceira. Deixolle facer as dúas, vale? Veña. Vale, unha é moi Sei que ven coa sinxela. escopeta cargada, seguro, pero é igual. Eu aquí estou. Non é a escopeta cargada, que son sinxelas as dúas. En Puxeiros, nos últimos días, está sin luz a avenida que vai á Rotonda dos Bois, non se sabe moi ben por qué, non sei se está despendiente, se está facendo algún tipo... Xa lle comuniquei a Condado que estuvaron ali, hai un problema no cable, no cuadro, onde está ali ao lado dos chinos, no, arriba. Entonces, ayer estuve vendo ali, xa estaba medio reparado. Hoxe dixeronme que o dejaban definitivo, no suposto caso de que non fora así, pois botiño un vistazo. Pero está en eso. Hai un cable que lle fai corte. Vale. Como diría a canción, a comisión de fraude, pa cuándo? Bueno, moitas gracias a todos, moi bo día.